fin que a Universidade da Coruña era a única universidade que no seu campus de Coruña non dispoñía de unha sola plaza de residencia pública. Por lo tanto, creo que é unha boa nova para a universidade e que creo que vai a ser proveitosa desde o punto de vista do desenvolvemento futuro. En este momento están disponibles por problemas constructivos, non responsabilidade da universidade, únicamente 40 plazas desa residencia, pero que ao longo deste curso se pondrán a disposición hasta as 118 plazas que compón esta residencia, nas cales dúas son por, digamos, para persoas con minusvalía. Por lo tanto, son habitacións individuais esas dúas. En tempo máis ou menos en breve esperamos facer a presentación, digamos, oficial da residencia e ese día se fará unha xornada de portas abertas para que aquelas persoas que queran ir a ver a residencia podan ir a visitar. A verdad que as instalacións quedaron magníficas, tamén creo que vai a ser unha boa medida para os estudantes da Universidade da Coruña. E por a miña banda nada máis, paso entón a... Bueno, decir que en este período, desde o último Consello de Goberno, hubo unha asamblea de CRUE en Extremadura, pero foi unha asamblea prácticamente honorífica, porque o único que se tratou ali foi a concesión da medalla de ouro da CRUE ao anterior presidente da CRUE, Segundo Píriz, rector da Universidade de Extremadura, que remata o seu segundo mandato. Por lo tanto, a CRUE lle entregou a medalla de oro, a insignia de oro da CRUE. Non fixemos moito máis que facer un pequeno, digamos, recorrido por como estaba a situación da CRUE. Non hai moito máis que informar sobre os contactos que se están realizando para a nova lei de universidades nin para outras moitas cuestións. Si informar que mañán temos en Madrid unha reunión específica co Secretaría Xeral de Universidades, do Ministerio de Innovación, Ciencia e Universidades, para tratar o tema da xestión de investigación. É dicir, unha xuntanza exclusiva para tratar ese tema. Fundamentalmente, todo o que ten que ver coa xestión en xeral dos proxectos de investigación, a contratación de persoal e o impacto da lei de contratos sobre a xestión da investigación, donde por parte da CRUE o que se lle vai a solicitar é que se faga unha modificación legal que, digamos, libere, digamos, reduzca o coste administrativo de xestionar económicamente os proxectos de investigación das universidades. A medida que esas reunións se vayan dando resultados efectivos, pois irá informando a este Consello de Goberno. E agora pasamos a palabra aos distintos responsables das áreas, comenzando por o vicerrector de Política Científica, Investigación e Transferencia. Moitas gracias, reitor. Informo por unha parte das convocatorias que se resolveron, ainda que non definitivas, neste caso das agrupacións estratégicas, que son dos temas que tiñamos aí xa desde fai tempo en man. Por unha parte, a modalidade A, que íbamos ca agrupación para a renovación, a única que tiñamos posible, CICA INIBI, que levou moi boa puntuación, quedou, por tanto, dentro desta convocatoria, con unha financiación en torno aos 500.000 euros ano durante os próximos anos, o que vai permitir a consolidación desta agrupación estratégica. No caso das outras dúas que presentábamos, recordo que presentábamos unha que era do CITEC, por aquí, polo campus desde Coruña, presentábamos outras de Ferrol. Aí a sorte non foi igual. No caso do CITEC sí que consigue este selo de calidade que otorga a Xunta con un comité externo, por tanto vai a ser unha nova agrupación estratégica e xa fixemos a felicitación aos responsables por este tema aquí desde este Consello de Goberno. E no caso da agrupación do campus industrial de Ferrol, a CI3, que é a agrupación de Industria Inteligente, pois neste caso quedou a primeira das que non entrou, é dicir, non entrou, pero quedou moi ben puntuada, no sentido que había dúas de Vigo e outra de Santiago máis que quedaron bastante dúas máis de Santiago e dos de Vigo, sí, que quedaron bastante detrás. Entón a Xunta que hai un compromiso de facer unha financiación
prácticamente similar ao que van a ser as agrupacións estratégicas, ainda que ese ser a agrupación non vai a levar. Si lle podemos chamar, lógicamente, agrupación de industria inteligente, e así vamos a facer, ligado ao campus industrial, e hai un compromiso que eu creo que non vai haber problema en cumprilo de facer un aporte similar a agrupación. Tamén, ainda que quedou aí as portas, pois quixera felicitar os responsables, especialmente a coordinadora Coset, porque a verdade é que fixeron un traballo espectacular, era a primeira vez que se presentaba e deu unha puntuación prácticamente similar ás outras que xa levaban anos intentando isto. Canto ás infraestructuras, aí pois a sorte tamén foi un pouco dispar, pero bueno, conseguiuse as convocatorias que convocan bianualmente o Ministerio, conseguiuse un total de 2.200.000 euros, ainda hai lugar a reclamacións porque houve alguna, neste caso un par delas neste caso do CICO animalario e outra do CITE, que quedaron aí con 2 puntos no límite de corte dos 80 puntos que piden. Entonces é moi probable que ese se insiste nelas e hai alguna que caiga dentro das universidades poidan entrar, pero bueno, en todo caso pois non é mala noticia nese sentido. E a última informe que vou a dar ten que ver coa evaluación última e xa, bueno, o período este que levamos facendo dos 3 últimos anos de Intalen, que tuvo lugar o pasado venres 26 aquí neste edificio, e donde foron seleccionados as 2 persoas, sabedes que nesta evaluación houve 68 candidaturas. Hai primeiro unha criba inicial interna onde se seleccionan 15 de cada panel, desos 15 de cada panel logo se llevan unha reunión co panel externo e dai, ao final de todo ese proceso de variación, foi seleccionado por un lado Mónica Ferrín Moreiras, socióloga que está traballando en Italia, que ten interés de virse a con contactos concretos con algún grupo de investigación desta universidade, e José Antonio Iglesias Guitián, que é un informático formado na UDC que ten unha longa trayectoria por las universidades americanas, incluso con experiencia en Disney, onde traballou como temas de dibuixo gráfico, que ten un expertise no tema da imaxe por ordenador aplicada a automoción, que somos de conducción autónoma. Creo que vai ser calquera dos dous vos fichaxes. Ainda así hai un listaxe dos 10 seguintes, bueno, 10 en total, porque nestes casos, como son persoas que optan a outras convocatorias, é probable que haxa algún movimento, entón se lles vai informar a todos da puntuación. O xurado, a parte das 3 persoas, que os adxuntos, e eu neste caso, que figuramos nese xurado, a parte externa do xurado estuvo composto por Maite Ugarte, Starting Grant da Universidade de Navarra, Elena Comeco, tamén Starting Grant do Instituto Astrofísico de Canarias, e Margarita Díaz Andreu, que é a Mats Grant do ICREA catalán. Son 3 persoas pois con unha trayectoria moi boa dos ERCs, ademais son avaliadoras tamén deste importante proxecto europeo de ciencia excelente. Por a miña parte, nada máis. Moitas gracias, vicerrector. O vicerrector de profesorado ordenación docente excusa a súa asistencia porque está en unha reunión da CRUE, bueno, da Comisión de Asuntos Académicos da CRUE. Vou a ler eu o seu informe correspondente. O 26 de 9 do 18 autorícese a petición do Departamento de Socioloxía e Ciencias da Comunicación a contratación por a lista da garda das plazas 18-108 de 2 persoas por os seguintes motivos: contratación dun profesora coa categoría de contratado interino de sustitución con dedicación a tempo completo pola renuncia ao seu contrato de don Carlos Díaz Reboredo, profesor contratado interino de sustitución a tempo completo que viña cubrindo a baixa por incapacidade temporal de doña Rosa Caramés Val. Este contrato permanecerá en vigor ata a reincorporación da baixa de IT de doña Rosa Caramés Val ou o 31 de 8 de 2019, no que se produciríase antes esa reincorporación. A contratación dun profesora coa categoría de contratado interino de sustitución con dedicación a tempo parcial P6 debido a baixa por IT e posterior a ausencia por maternidade de dona María José Andrade Suárez.
Este contrato permanecerá en vigor ata a reincorporación de dona María José Andrade Suárez da súa ausencia debido á súa próxima maternidade e té licencia por parto, acumulación de lactancia e acumulación de vacacións de ser o caso, ou o 31 de 8 de 2019 de non producirse antes esta reincorporación. O 9 de 2018 autorízase que se volva a convocar unha plaza de axudante doutor na área de coñecemento de Dereito do Traballo e da Seguridade Social que fora declarada nula de pleno dereito a apreciarse defectos inconstitucionais da convocatoria orixinaria por existencia cerrada de titulacións que vulneran os principios de acceso a función pública. Esta convocatoria autorízase á vista da persistencia das necesidades docentes na área. O 24 de 2018 a COAP acordou remitir ao Consello Social a aplicación da delegación do Consello de Goberno do 28 de maio de 2004 a proposta de concesión dun tramo de complemento autonómico por cargos de xestión a unha profesora, tras a avaliación remitida pola AXUP. Neste mesmo senso, compre informar que o Consello Social do 11 de 12 de 2018 acordou asignar os complementos autonómicos que foran propostos pola COAP con data do 21 de 9 de 2018 a nómina de outubro incorporará as cantidades recoñecidas por estes complementos. O 24 de 2018 a COAP acordou autorizar a venia docente a 3 profesores da Escola Universitaria de Turismo e 3 profesores da Escola Universitaria de Relacións Laborales, a vista dos informes favorables dos departamentos de Socioloxía e Ciencias da Comunicación, Dereito Privado, Dereito Público e Computación. Denegouse a venia docente a unha proposta da Escola Universitaria de Relacións Laborales que foi informada negativamente polo Departamento de Computación, na que valorou diversos aspectos do seu currículum como insuficientes para impartir a materia informática básica. O 26 de 2018 foi publicada no tabuleiro de anuncios da sede electrónica a relación de áreas de coñecemento onde se realizará a convocatoria de plazas de axudante de doutor do curso académico 18-19. A COAP do 24 de 2018 acordou aplicar a previsión establecida na disposición cuarta do Acordo do Consello de Goberno de 19 de 7 de 2018, ampliando as plazas inicialmente ofertadas de 15 ata 20. Como resume, as áreas de coñecemento onde se convocan as plazas son Ciencias da Computación e Inteligencia Artificial, 2 plazas. Comunicación Audiovisual e Publicidade, 1 plaza. Construcións arquitectónicas, 1 plaza. Construcións navais, 1 plaza. Didáctica da Lingua e a Literatura, 1 plaza. Economía Aplicada, 1 plaza. Economía Financiera e Contabilidade, 1 plaza. Enfermería, 1 plaza. Enfermería e Terapia Ocupacional, 1 plaza. Enseñería de Sistemas e Automáticas, 1 plaza. Fisioterapia, 1 plaza. Fundamentos de Análisis Económica, 2 plazas. Matemática Aplicada, 1 plaza. Medicina Preventiva e Saúde Pública, 1 plaza. Socioloxía, 2 plazas. Tecnoloxía Electrónica, 1 plaza. E Zooloxía, 1 plaza. Estas convocatorias darán a oportunidade de estabilización a 2 profesores xa acreditados a titulares da universidade e a 18 profesores acreditados a contratado doutor. A proposta de convocatoria será incluída no orden do día da vindeira reunión do Consello de Goberno, esta que nos estamos a ver. E con isto remato xa o informe do Vicerrector de Profesorado e Política e Ordenación Docente. Pasamos a la palabra a Vicerrectora de Estudantes, Participación e Extensión Universitaria. Bom día, gracias, rector. Informo sobre a publicación da convocatoria de axudas para o transporte urbano Campus da Coruña e áreas de transporte metropolitano Campus Coruña Río. Tamén saiu publicada a convocatoria de plazas de correspondente universitario de NAUDC. Se recordo que o obxecto do programa correspondente universitario é difundir a información xerada desde a Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia entre o alumnado da Universidade da Coruña, favorecendo a participación dos estudiantes tanto na elaboración como na difusión da información entre outros estudiantes. Tamén publicouse por primeira vez a convocatoria de axudas da UDC para deportistas universitarios de alto nivel. Tamén informo que a Aura da Lanza da UDC intervino no terceiro encontro de música e movimento de partillados en Babel e Marais os días 20 e 21 de outubro, onde participan as 3 universidades galegas e as 3 universidades do norte de Portugal. A Universidade da Coruña e Vertice Sonora, con apoio da antiga Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, celebrou o concerto Manifesto Voluntario martes 23 no Paraninfo da UDC. Como preámbulo ao concerto se impartió na conferencia.
O 1 de outubro inaugurouse o proxecto Libertas, que é un deseño artístico, literario e pedagóxico en normal, promovido polo Centro PEN Galicia e IMER, Instituto de Mediación Educativa de Ribeira, que ten como obxecto principal pon en valor a facilidade do dereito de liberdade de expresión na literatura e no xornalismo. Cada unha das 9 instalaciones exportas, representado a cada un dos autores homenaxeados, van acompañado dun texto introductorio elaborado por os coñecidos intelectuales e escritores. Tamén informo que xa desde finales do mes de xullo no cartón modelo non está en uso, pero se ha puesto unha alternativa que é TPVs para cargar a conta virtual da paso tarjeta de cada estudiante, que está colocada en os AP de Campus da Coruña e nos AP do Campus de Ferrol. Perdona. Muchas gracias. No, me falta un, es que no veo. Bueno, se enviará hoy un email a los estudiantes para informar de esto. Finalizo con que en la Comisión de Extensión Libertaria del 21 de setembro se autorizó el curso de iniciación a coaching del profesor Manuel Martínez Carballo, pero estaba pendiente de un informe de que no tenían contenido que trabajara con los impartidos por esta universidad. Como llegó el informe, ya se puede autorizar eso. Nada más. Muchas gracias. Secretario Internacional de Cooperación. Bo día. O pasado 25 e 26 de outubro, esta vicerrectoría participou en Málaga no seu grupo de traballo sobre promoción internacional da sectorial de internacionalización e cooperación da CRUE. Destacouse que o noso país ocupa o lugar 14 como o país máis valorado entre os estudantes dos países do G8 e como cuarto entre os estudantes dos países de fora do G8. Paradóxicamente, somos un dos países que menos estudantes estranxeiros regulares chega a matricular. Entre as razóns que explicaría esta situación estaría a dificultade de acceso e admisión das universidades, que ademais é diferente en cada comunidade autónoma. Tamén é necesaria a implicación das embaixadas na agilización dos procesos de visados e no Ministerio de Educación no proceso de homologación dos títulos, a non publicación de catálogos de posibles homologacións e os tempos de resolución dos expedientes de homologación, que actualmente están en torno aos 18 meses, son problemas importantes en la captación de alumnado estranxeiro. O pasado 8 de outubro recibimos a visita dunha delegación da Universidade Autónoma de Honduras na que acordouse a colaboración con convenios de mobilidade e a admisión do seu profesorado como alumnos de máster e doctorado da UDC. Os días 8 e 9 de outubro esta vicerrectoría participou en Estambul nunha reunión organizada pola Comisión Europea a través do SEPIE en un seminario de contacto para coñecer e establecer convenios con universidades de Asia Central, incluindo Rusia. O pasado venres publicouse unha nova edición do programa Jacobus que financia a mobilidade de profesores e investigadores entre universidades galegas e o norte de Portugal. Esta vez este programa Jacobus incorpora unha novidade que é a primeira edición dun premio de investigación para publicacións realizadas neste ano 2008 entre investigadores dunha universidade galega máis unha universidade do norte de Portugal. Como mínimo, pode haber máis investigadores de outras universidades. En cuanto á Oficina de Cooperación e Voluntariado, a UDC participou a través deles no 9º Congreso Estatal de Aprendizaxe e Servicio, que tamén foi o primeiro Congreso Europeo, fortalecendo deste xeito a recentemente creada Rede Europea. Na intervención da UDC destacouse o elevado número de profesorado e alumnado que na nosa universidade desenvolve esta metodoloxía, que nas últimas 2 convocatorias chegaron a 69 PDI e 1.661 alumnos e alumnas. O día 4 de outubro iniciouse o curso de formación específica de posgrau en Cooperación e Educación para o Desenvolvemento, que nesta terceira edición ten 25 alumnos ou alumnas matriculados. Este curso é financiado parcialmente pola Xunta de Galicia a través da Rede Galega de Cooperación Universitaria ao Desenvolvemento. Os días 26 e 27 de outubro tuvo lugar en A Coruña o curso de formación básica en voluntariado para as novas incorporacións de voluntarios e voluntarias a proxectos desenvolvidos dende ou en colaboración coa OCV. Neste trimestre incorpóranse a proxectos 40 novas persoas que, sumadas as que continúan de anos anteriores, fan un total de 120 voluntarios ou voluntarias colaborando activamente con entidades sociais da cidade.
algúns dos proxectos que vaise difundir a través da OCV, poñendo os lentes, proxecto de prevención de abusos sexuais a menores en colaboración con Facultade de Ciencias da Educación, ou a exposición ao éxodo Rohingya, en colaboración con Médicos Sen Fronteiras, que exhibirase no Foro Metropolitano. O grupo de sensibilización da OCV, coordinándose coa UDC Saudable, adicou este mes de outubro a facer actividades nos campos da cidade sobre a saúde e as medidas de prevención. Moitas gracias. Moitas gracias, vicerrectora de Organización de Oferta Académica e Innovación Docente. Gracias, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, quero comenzar dándolle os nosos parabéns á Escola Técnica Superior de Enxeñeiros de Caminos, Canais e Portos pola concesión dos selos Eureis para os 2 graos da escola, o grao en Tecnoloxía da Enxeñería Civil e o grao en Enxeñería de Obras Públicas. A concesión de ambos é sen prescripcións e cunha validez de 6 anos. O certo é que esta avaliación non é un proceso sinxelo, nin no centro, nin nós tiñamos experiencia en tal empresa, pero finalmente o resultado non puido ser máis favorable, proba de que, bueno, desde a escola se está facendo un moi bo traballo na docencia. Bueno, esperemos que a concesión destes selos, que este ano chegou xa un pouco tarde, polo que ten que ver coa captación de estudantes, pois sexa un plus xa para o vindeiro curso que ven, no? Para traer pois un maior número de estudantes tanto nacionais como internacionais. Ben, estamos a recibir tamén os informes de envío previo, verificación das propostas de títulos novos e as modificacións. Estes informes están a ser favorables, non se prevé problema ningún con os títulos presentados. E finalmente, aínda que en algún caso pois tivemos que nos reunir con o secretario xeral de universidades pois para aclarar unhas certas dúbidas que lles surdiran, pois a opinión que teñen dos novos títulos é en xeral moi positiva. O día 28 de setembro tamén recibimos un escrito da Secretaría Xeral de Universidades onde se nos informaba que non ia emitir un informe previo de envío a verificación dos graos en estudios globais sede, nanociencia e nanotecnoloxía por tratarse de títulos non previstos na planificación de oferta académica mediante o acordo do mapa de titulacións 2017-2021. Desto xa informara o reitor, porque non estaba no Consello de Goberno anterior, bueno, que previsiblemente estes títulos non ian ir este ano porque están a espera de que haxa un acordo entre as outras dúas universidades, que acordo que pensamos que non ten por que plantexar ningún problema. Ben, simplemente que non deu tempo a presentalos en aquel momento, hai casi un ano, a finais de outubro, que non dera tempo a debatirlo suficientemente porque precipitaronse na presentación dese mapa de titulacións. Ben, por outra banda, tamén mañá terá lugar 2 reunións en Santiago de Compostela co secretario xeral de Universidades para falar, por un lado, dos resultados das análises que fixeron nos avaliadores externos para titulacións multiplicadas do sistema universitario galego, que non teñen problemas de alumnado, e tamén para as duplicadas que nestes momentos non están a ter moita demanda. As demanditas reunións están convocados os decanatos, as direccións dos centros, das titulacións afectadas, que xa coñecen o contido deses informes. A esa reunión tamén asistirá a Xunta de Títulos, Marilo Candedo e máis eu. Comunicaronos hai uns días, a semana pasada, a finais da semana pasada, que porque hai 2 reunións, unhas 10 e outras 12, pois a reunión das 12, pois en un momento dado esa reunión, pois asistirá a conselleira para saudaros ali presentes, a nova conselleira Carmen Conde. Ben, o día 17 de outubro inaugurouse en Betanzos o proxecto de democratización do coñecemento, compartir experiencias e coñecemento, que está sendo impulsado, foi impulsado pola Universidade Sénior e se prolongará durante os meses de outubro e novembro. Desde aquí quero agradecer a todo o profesorado
que de bo grado pois decidiu participar nesta empresa, nesta aventura. O día 18 de outubro, con motivo do segundo Día Internacional da Paisaxe do Consello de Europa, celebrouse na ETSA a primeira xornada sobre a paisaxe, e a esta xornada tamén asistiu a Conselleira de Educación e Universidades FP, Carmen Pomar, e foi un encontro entre universidades que xa están a impartir o grado ou en fase de elaboración, e a verdade é que resultou de grande interés pois establecer un marco de intercambio de experiencias para o alumnado e o profesorado desas titulacións, non? Algo que sempre convinte nunha titulación deste tipo, non? Que non ten unha tradición aquí no noso país, na nosa contorna de anos, non? Senón que é recente. Ben, os días 8 e 9 de novembro celebraránse as terceiras xornadas de innovación docente, este ano seguindo as suxestións dos participantes en edicións anteriores, pois vanse facer en 2 días. E tamén haberá un espacio, se reservouse un espacio para a presentación dos traballos que se están a facer desde os CIE, desde os grupos de innovación educativa. Quero agradecer a todos, a todo o profesorado a súa participación, que a verdade é que está a ser un éxito, porque aí nestes momentos, xa pechou a inscripción, pero se alguén máis quere inscribirse non habería problema ningún, e hai 202 profesores inscritos. E tamén, aprobaronse 39 comunicacións, 4 panéis de experiencia e 23. Tamén vos informo de que non poda vir a todas as xornadas pode ter ocasión de escoitar a conferencia de Antonio Fernández Coca, que será o primeiro día, que é un experto en innovación docente, que será o día 9 de novembro ás 9:30, o título Hai que salir del armario para entrar en el armario, diario dunha experiencia docente innovadora. Estás a difundir o primeiro vídeo, logo fixo outro máis, entón esos vídeos foron difundidos, aí podes ver máis ou menos o que nos vai contar. Será na Facultade de Ciencias da Educación. E pola miña banda, máis nada. Moitas gracias, vicerrector de Economía, Planificación e Sustentabilidade. Moitas grazas pola asistencia, bon día a todos e a todas. A continuación informo de éxito resumido dos principais información da anterior Comisión de Asuntos Económicos elevada ao Consello do Goberno. En primeiro lugar, unha cuestión que non se comentou nesta comisión, pero si afecta ao tema das infraestructuras, o atendido da calefacción estable normalmente previsto desde o 2 de novembro a 30 de abril, e íbamos manter esas datas. Inicialmente íbamos a adiantar a data debido a que as temperaturas serán moi baixas neste fin de semana, pero ao longo desta semana xa sido porque decidimos manter a temperatura. É verdade que houve dos centros que nos pediron, especialmente o Sena Casevielle, porque hai un edificio que non ten, hai moita bastante terratérmica, entón aí decidimos encender a calefacción da día como hoxe. Dios xa está entendido, hubo varias reclamacións de estudantes desde a semana pasada, entón decidimos proceder ao encendido da calefacción xa o día de hoxe. En canto a Comisión de Asuntos Económicos, a nivel de fixemos a cuarta certificación do Fondo de Reforma, Ampliación e Mellora por un valor de 329.150,59 euros. Deste xeito xa alcanzamos preto do 90%, por cal entendemos que antes do 30 de novembro finalizaremos a execución dese fondo. Logo tamén se fixo a justificación parcial do convenio de I+D+I, de novas accións de promoción das actividades de investigación, desenvolvemento e innovación por un valor de 514.000 euros. Deste xeito xa podemos recuperar niveles de tesorería, porque se justifica máis aló do 30 de novembro, a recuperación prodúcese no ano seguinte, por tanto é un aspecto positivo para a tesorería. E logo tamén justificouse
de xeito positivo, ademais, os fondos que promoveu a Consellería no programa de mellora da calidade, co grau bilingüe, co grau interuniversitario do grau en paisaxe e coa mellora en ranking internacional, o total ascendeu a 158.000 euros. E logo tamén informo na CAE, vamos a ver, as imputacións ascenderon a 90.980,3 euros e o total dos expedientes convalidados ascenden a 668.902,42 euros. Tamén aprobaronse por normalidade e unha última cuestión que estábamos pendentes no mes de novembro de realizar alo menos 2 comisións de tipos económicos debido a que hai a justificación para as axudas á consolidación e a estructuración de unidades de investigación competitivas, así como axudas para centros singulares, co fin de facilitar a xestión nos negociados de asuntos económicos, principalmente deses grupos de investigación. Imos facer, se fora necesario máis de 2, esperemos que con 2 chegase para lograr que todos os expedientes de gasto estén plenamente justificados. Gracias. Muchas gracias, vicerrector. Pasamos a Vicerrectoría de Campos de Ferrol de Responsabilidade Social. Muchas gracias, rector. Buen día. Bueno, informar que durante todo o mes de outubro levamos a cabo actividades relacionadas coa saúde nos distintos campos da Universidade. A coordinación destas actividades correspondeu ao UDC Saudable e contou coa colaboración de moitos centros e servizos da Universidade. Tamén informar que pasados xoves resolveronse as bolsas propias da Universidade para o estudantado con diversidade funcional. Nesta ocasión, o número de solicitudes foi inferior a las plazas convocadas e todas cumplían con requisitos, por lo tanto, todas foron informadas favorablemente. Informar tamén de algunhas actividades que se levaron a cabo no campus de Ferrol nestes últimos días. Os días 3, 4 e 5 de outubro celebrouse o Congreso Internacional da Asociación Española de Ética, Filosofía e Política. Este congreso contou con preto de 300 asistentes e foi dirixido polos profesores da Facultade de Humanidades e Documentación Raquel Seijas, José Luis Pacet e Xosé Leira. O objetivo principal foi facilitar a colaboración entre investigadores da comunidade universitaria europea e iberoamericana en torno ás narrativas que conforman o universo da ética e política contemporánea. Ademais, unha das jornadas dedicouse a homenaxear a catedrática da Universidade da Coruña, Esperanza Lisán, falecida no ano 2015, que é considerada como unha das pioneiras nos estudios dedicados ao utilitarismo e que foi socia fundadora da Asociación Española de Ética e Filosofía Política, que era que organizaba este congreso. O venres, día 19, tamén no campus de Ferrol, se celebrou baixo o título Mulleres liderando o mar, unha xornada dedicada a analizar a situación en Galicia, en España, das mulleres vinculadas ao mundo do mar. Participaron mulleres de diversos ámbitos marítimos que aportaron unha ampla visión dos retos e das iniciativas que están a desenvolver como paso previo para identificar estrategias e liñas de acción que dende a universidade poden contribuir a impulsar o liderado e a visibilidade das mulleres no mundo marino. Este encontro foi organizado de maneira conjunta pola OCV e a Oficina para a Igualdade de Xénero. E por último, dicir que o pasado mércoles o Salón de Actos Concepción Arenal acolleu un interesante encontro sobre innovación social e innovación tecnolóxica baixo a dirección do profesor Vencelao González, o director do Centro de Investigación en Filosofía da Ciencia e Tecnoloxía. Este encontro estuvo organizado de maneira conxunta tamén polo campus industrial e o campus Innova e sirvió para reflexionar xunto cos expertos participantes sobre a conexión entre ambos aspectos da innovación cara a transformación social do mundo. Nada máis, por nada. Muchas gracias, señor presidente. Hola, bo día a todos e a todas. Formo do seguinte. Formo de que o día 5 de outubro publicouse a Convocatoria Xeral de Axudas Sociais do PAS funcionario para o ano 2018 e a solicitude de adopción do Fondo de Acción Social para o ano 2019. Tamén informo que o día 11 de outubro publicouse a instrucción para regulamentar as operacións de peche do exercicio de 2018 en relación coa contabilización dos ingresos, gastos e pagamentos da Universidade da Coruña.
Tamén, o día 15 de outubro de 2018, publicouse a instrucción de xerencia de 4/2018 pola que se modifica a instrucción do 24 de abril de 2018 en relación coa entrada en vigor da nova lei 9/2017 de contratos do sector público. Esta foi a segunda das modificacións que tivo esta instrucción de aplicación da lei de contratos do sector público e que consiste fundamentalmente en engadir un novo apartado no anexo 1C da dita instrucción. Neste apartado recóllese a exclusión do ámbito de aplicación da dita lei, da lei de contratos do sector público, da adquisición de libros científicos. Esta exclusión do ámbito de aplicación da lei o que supón é que se aplica a Lei de Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia, en concreto o seu artigo 51. De tal xeito que para a adquisición destes libros, como dixen, non se aplica a lei de contratos do sector público e ao aplicarse este precepto da lei de Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia, o que supón que para adquirir estes bens, estes libros científicos, con carácter xeral, débense de solicitar cando menos 3 ofertas para despois, motivadamente escoller entre elas e que hai as 3 ofertas e proceder á adquisición destes libros. Tamén informo por último de que estes pasados mércoles, xoves e venres celebráronse na Universidade da Laguna as 36 xornadas da xerencia das universidades españolas. E nada máis. Moitas gracias. Finalizamos entón aquí o punto de orden do día dos informes, despois son robos e preguntas. Como vexo que hai ánimo de debate. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, que a aprobación se procede do borrador da acta en a sesión ordinaria de 25 de setembro de 2018. Como xa acta está un resumo, está colgada literalmente a grabación, pois supoño que non hai ninguna cuestión que se quedra facer. Si que informar que a partir de este Consello de Goberno, no resumo da acta escrita se asuntarán como anexos as informes de cada un dos vicerrectores e vicerrectoras, sobre todo para que a xente que lee ese resumen non teña que escoitar toda a grabación para enterarse da información que se dá aquí en este Consello de Goberno. Por lo tanto, creemos que así aumentamos os canles de información entre o Consello de Goberno e a comunidade universitaria. Entón, entendo que se aproba a acta, non? Pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, que é contratos e convenios. Secretario Xeral. Sí, bueno, pues como teñen no repositorio, hai, desde o último Consello de Goberno, celebráronse 4 convenios ou protocolos xerais de colaboración, 16 específicos e 54 de prácticas. Teñen o detalle no repositorio, vamos, na documentación anexa á orde do día. Apróbase. Bueno, pois aprobado. Ben, pois seguimos para o seguinte punto de orden do día, que tamén corresponde ao secretario xeral, que é a aprobación da proposta de aceptación da doazón do profesor emérito don Juan Ramón Vidal Romaní. Teñen tamén información na documentación que se xunta á orde do día da proposta de aceptación de 3, en realidad, de doazóns que realiza este profesor. En primeiro lugar, a doazón dun ben importante que se está cedido en depósito desde hai anos á universidade, está neste momento custodiado no arquivo, despois de ser restaurado, que é un exemplar original da carta xeométrica de Domingo Fontán, que, como saben, é un matemático, xeógrafo e, bueno, polígrafo, político tamén, galego do século XIX, que fixo esta carta xeométrica da que hai escasos exemplares orixinais. E a parte desta carta xeométrica, como digo, se estaba en depósito, propónse tamén aceptar a doazón de un libro que a descripción xeognóstica do Reino de Galiza, acompañada dun mapa petrográfico de Guillermo Sulz. Guillermo Sulz é un enxeñeiro de minas de orixe alemán que fixo tamén no ano 1834 pois un percorrido por toda Galiza para, digamos, detallar
cales eran os recursos minerais, localizalos no mapa. Entón aquí sería tamén a doazón dun exemplar original deste libro, ben como tamén dun mapa petrográfico, non? Que é un mapa, digamos, geolóxico tamén de Galiza tamén original, non? Entón é o que se propón. Alguna cuestión ao respecto? Bueno, creemos que ademais isto é unha aportación importante para o arquivo da nosa universidade e que creo que é importante no momento que este doada se verá a fórmula máis fácil de que sexa visible, que se podan ver, por menos, non? Alguna cuestión faremos en torno a esta doazón. E quero tamén agradecer ao profesor Vidal Romaní o que faga esta doación á Universidade da Coruña. Pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, que é proposta de modificación da oferta de emprego público de personal de administración e servicios para o ano 2018. Señor Xerente. Sí. Hola, bo día outra vez. O día 17 de xullo tuvo entrada a Universidade a autorización pola Dirección Xeral de Planificación e Orzamento da Consellería de Facenda da proposta realizada pola Universidade da Coruña da oferta de emprego público do persoal de administración e servizos para o ano 2019. Nesta autorización da Dirección Xeral, asinada o 6 de xullo, concorda a autorización o número de prazas total e parcial coa proposta da Universidade de tal xeito que na parte de acceso libre, non en promoción en acceso libre, autorízase unha oferta de unha praza da escala de estudantes de arquivos, bibliotecas e museos da Universidade da Coruña, 6 prazas da escala administrativa, subgrupo C1, e 4 prazas da escala técnica de servizos, subgrupo C2. Como consecuencia desa autorización, levouse esta proposta e esta autorización a este Consello de Goberno na sesión celebrada o día 19 de xullo. Nesa sesión o Consello de Goberno autorizou esta oferta de emprego público e finalmente, por resolución reitoral do 3 de agosto de 2018, enviouse para a súa publicación no Diario Oficial de Galicia, resultando publicada o día 30 de agosto de 2018. Unha vez publicada no Diario Oficial de Galicia, é habitual que o Ministerio de Facenda, en concreto a Dirección General de Costes de Personal e Pensiones Públicas, realice unha revisión desta oferta nosa e de todas as institucións de todo o sector público do Estado español. E con ese fin, pois, habitualmente, nos solicita unha explicación e unha justificación de todas e de cada unha das prazas nas que se fundamenta a tasa de reposición de efectivos e, consecuentemente, a oferta de cada ano. É dicir, é unha revisión máis, non como fai a Xunta, a priori, senón a posteriori. Entón, dese xeito, se nos solicitou información. E, en concreto, houve unha discrepancia referida á praza número 316. Esta praza é unha praza que foi obxecto de debate nas negociacións, xa non nesta oferta, sino tamén na oferta do ano 2017, entre a Xerencia e a Xunta de Persoal. Finalmente enviouse esta praza coas sinalizacións e explicacións detalladas do porqué se incluían na oferta do ano 2018 para que a Dirección Xeral de Planificación e Orzamentos realizase unha avaliación máis detallada, máis polo miúdo, non só de todas as prazas, con unha explicación como é habitual, sino a maiores se realizou unha explicación, como digo, detallada e explicando o porqué desta proposta. Ademais deso, o xerente falou coa Subdirección Xeral de Custos de Persoal para realizar unha explicación oral e tamén para a posa de expor da Dirección Xeral para todo aquello que fose necesario. Finalmente, a Dirección General de Costes de Personal e Pensiones Públicas entende que esta praza, este posto 316, non pode computarse como praza vacante que compute na tasa de reposición de efectivos para o ano 2018. Dá razóns tal cual están na documentación que se enviou aos membros deste Consello de Goberno
e di que, como considera que a oferta total non pode ser 11 prazas, sino que debe ser 10, entende que procedería a interposición do recurso contencioso administrativo contra esta oferta publicada no 3 de agosto de 2018, agás que a propia entidade, a propia Universidade da Coruña, pois reconsidere esta oferta e a modifique rebaixando o número de prazas de 11 a 10. Esta foi a proposta que realizou a Xerencia xa o luns pasado nunha reunión con a Xunta de Persoal previo este Consello de Goberno, donde, recollendo as argumentacións da Dirección General de Costes Persoal do Ministerio de Facenda e tamén por unha cuestión de prudencia e de operatividade, porque se hai un recurso contencioso, pois paraliza a oferta de emprego público 2018 ata que haya unha resolución judicial. Para eso tamén hai que ter argumentos xurídicos para mantela e tamén, pois eso tamén desde o punto de vista das herencias sempre se manifestou estas dúbidas con respecto á inclusión dese posto número 316 no cómputo de prazas que deran lugar á oferta, no cómputo de prazas da tasa de reposición de efectivos. Por iso, se lle propuso a Xunta de Persoal aceptar ese requerimento previo da Dirección General, rebaixándose o número de prazas de 11 a 10 e, en concreto, no número de prazas C1, do subgrupo C1, porque ese era o subgrupo do posto que finalmente se computou non correctamente para a oferta e foi o que se engadiu cando se decidiu aceptar a proposta nas negociacións da Xunta de Persoal. Por lo tanto, esa proposta aceptouse con matices no número de prazas total, sí, non, porén, en concreto, o noso grupo, a Xunta de Persoal, considerou que se debía de eliminar a oferta do subgrupo A2, non a do subgrupo C1, e agora é a proposta que se trae a este Consello de Goberno. É dicir, a proposta é minorar o número de prazas de 11 a 10 e, en concreto, minorar nas prazas correspondentes ao subgrupo C1, que pasarían de 6 a 5 e, en total, a oferta pasaría de 11 a 10. O paso seguinte sería comunicar esta cuestión a la Dirección General de Costes e Persoal de Pensiones Públicas, tamén a Dirección General de Planificación e Orzamentos, que está informada, ambas as dúas, de todas estas tramitacións que estamos a realizar, tanto o Ministerio de Facenda como a Consellería de Facenda, e, posteriormente, publicar no Diario Oficial de Galicia unha modificación da oferta de emprego público do ano 2018 de persoal da Administración de Servicios. Nada máis, non sei se hai alguna dúbida ou, pois, sometese a aprobación. Señor Portela? Ben, eu creo que fai falta un pouco reflexionar sobre o proceso que seguiu esta praza. Esta praza correspondería engadila na oferta de emprego público, como dixo o xerente, do ano 2017. No ano 2017 esta praza estaba suxeita a un litixio xudicial. Entón, a Universidade negouse en base a ese criterio a introducila dentro desa oferta de emprego público. Na oferta unha vez o xulgado de dictaminar sentencia intentouse introducir na oferta de emprego público do ano 2018. Sabíamos desde a representación do persoal da Administración e Servizos que esta circunstancia podría levar implícito, dada a negativa da Universidade de introducila cando correspondía, pois que podría levar a algún tipo de problemática. Xa, houve un consenso entre as partes de que, a pesar de que as dúas partes consideraban que podía haber problemas, introducila igual a expensas do que dictaminara. En principio considerábamos que podía ser evidente que podía darse a circunstancia de que a propia Consellería de Facenda, que era onde iba en primeira instancia para a súa aprobación, pois que xa pudera presentar algún problema para aceptar esta praza. Non foi a Consellería, foi outro organismo que fixo esa mesma apreciación, pero
o resultado ven sendo o que, en certa medida, cabía esperar aínda que non desear. A cuestión agora plantease as dúas partes. Teño que decir que acatamos ao ditame do órgano que ditamina que é ilegal ou non é preceptivo que esa praza, que unha das prazas aparezca na oferta de emprego público do ano 2018. Sabíamos, como dixen, que esa circunstancia que había era posible esperada, pero no que non coincidimos e o que estamos radicalmente en desacordo é na praza que se retira a consecuencia deste dictame. Entón, o que propón a Xunta de Persoal, derivado ademais de que neste lapsus de tempo unha promoción a que as persoas de biblioteca nas que as persoas da biblioteca participaron, e polo tanto a promoción implica que onde realmente quedaron vacantes é nas prazas dos postos base. Durante este proceso de promocións, na práctica totalidade destes postos dos que estamos a falar, tanto da Administración Xeral como de Biblioteca. Entonces, considera a Xunta de Persoal que onde máis falta fai a praza que se intenta anular é precisamente no colectivo onde a xerencia e o equipo de goberno propón retirala. Pensamos que os postos base agora mesmo son trascendentes á hora de realizar as xestións que precisa a universidade, non tanto a praza que propón seguir con ela o equipo de goberno e por boca do xerente. Entón, solicitamos votación. Podo matizar unha cuestión, por matizar, non entrar en debate, pero si matizar que o xerente non dixo que se negociara a inclusión desa praza non na oferta. Efectivamente debatirse esa cuestión, pero nese momento na oferta de 2017 tiña argumentos máis endebles incluso para engadir a esa oferta do 17, por canto nin siquiera había sentenza firme. Había era un pleito iniciado con respecto ao tipo a quen estaba a ocupar esa praza de xeito provisorio. A sentenza definitiva foi do mes de xullo, do 5 de xullo de 2017, e por eso pois de computarse en algunha oferta sería na de 2018. Na de 2017 non era ni siquiera unha opción. É certo que se falou que ni siquiera era unha opción. E con respecto á cuestión do subgrupo, bueno, pois este posto que se tivo en consideración para a tasa de reposición de efectivos, o número 316 é un técnico de informática, subgrupo C1. Por tanto, é o que se engadiu nas negociacións que tivemos. Estábamos xogando con un número de 10 e engadiuse o número 11º, pois foi no C1. Por tanto, se ora minoramos, parece máis razonable volver a esa fase, a ese estado da negociación antes de debatir este posto, cando eran ese número de C1. Ademais, é certo que o C1 é necesario todos os postos base, pero bueno, tamén hai na oferta do 17 e hai na oferta do 16 en acceso libre postos, bueno, un número de prazas do grupo C1, o cual hai unha oferta, pensamos que é razonable, non? Por esa razón, pois reiteramos a proposta de que sea unha minoración no C1. Bueno, sin ánimo tampouco de debatir, pero se a coxerente explicita cuáles foron as razóns para non introducir esa praza na oferta de emprego público do ano 2017, teño que sinalar que a Xunta de Persoal reclamaba a inclusión nesa oferta de emprego público porque a persona que ostentaba esa praza a 316 cesou no ano anterior, no 2016. Cesou a petición propia, foise da Universidade no ano 2016. Polo tanto, a Xunta de Persoal consideraba que a praza debería
incluírse na oferta de emprego público de 2017 porque así o recolle a Lei de Orzamentos. A Universidade decidiu agardar e daquelas augas estes lodos. Entón, quero dicir que todo ten a súa argumentación tanto por parte da Universidade como por parte da Xunta de Persoal. É que teño non quero dicir a última palabra, pero renunciou a personal interino. Este señor era interino, por lo tanto non podía computar na tasa de reposición de efectivo, porque había un pleito e entón a Xunta de Persoal decía que un proceso selectivo, pero era máis inviable que se agora non pasou ese filtro do Ministerio de Hacienda para crearlas ainda menos, porque insisto, era interino, renunciou como interino e no medio dun proceso selectivo onde houve, o pleito que houve e que non vamos a entrar tampouco en detalles agora, pero era moitísimo máis inviable que entrase na oferta do 17, era realmente ese matiz, non é que porque se fose un funcionario de carreira que renuncia, entón sí que hai unha vacante e obviamente xa non estaríamos discutindo aquí nós agora, discutindo, debatindo. Xa obviamente, habría unha vacante normal, corriente, por morte, jubilación, renuncia, etc. E computaría na tasa de reposición de efectivos e pasaría a todos e cada un dos filtros que tiña que pasar. Pero bueno, había ese debate, esa discusión. É que, perdón, conselleiro, se a propia resolución que se trae aquí sinala que tiña que ser obxecto de cobertura na oferta de emprego público do ano 2017. Mire, non o decimos nós, díceo esa notificación que orixina este cambio. Señor Portela, parece que tiñamos razón. Señor Portela, non vamos a falar de razóns, porque entón a realidade é que si a oferta pública no momento que se presentou por parte de esta xerencia se presentou sobre 10 plazas que eran as que habían vacantes, tiña unha estrutura determinada. No momento que a representación dos traballadores dicen que se incluya esa plaza número 11, a pesar das dúbidas que tiñamos desde o equipo de goberno de que fora posible incluíra, se incluiu, se negociou coa Xunta de Galicia a inclusión de esa plaza para que en vez de 10 foran 11 as plazas vacantes que se sacan. En ese proceso se incrementa un grupo C1 a maiores, é lóxico que volvamos para atrás a posición inicial cando era unha oferta de 10 plazas, o cal significa suprimir un grupo C1 e, por lo tanto, volvemos á situación inicial que era a proposta do equipo de goberno cando se falaba de 10. Ahora, intentar agora utilizar isto para modificar unha proposta que non foi aceptada en aquel momento me parece que buscar solucións que non. Volvemos á situación da oferta pública con 10 plazas ofertadas, que era a que estaba en riba da mesa. Lamentablemente, pois mira, polo equipo de goberno, pola parte social, se intentou maximizar o número de plazas que se convocaban, pois a Avogacía do Estado debe ser que ten unhas prioridades, pois mira, ten que vigilar hasta as ofertas públicas que se sacan en calquer institución pública, pois bueno, pois nos dicen que non se pode, pois xa está, pasamos a 10 coa estrutura que se mantiña, que é suprimir un C1. Esa está, esta é a proposta que se trae en riba da mesa. Si quere votación, pois votamos, isto non hai ningún problema. A ver, votos a favor da proposta, que supón o que está aí, é unha oferta de 10 con a supresión de un C1. Votos a favor? Votos en contra? 4. Abstencións? Vale. Non aprobase a proposta de nova RPT como consecuencia da, o recurso da Avogacía do Estado a RPT anteriormente aprobada. Isto ten que ir a Consello Social, non? Non, pois será publicada o máis rapidamente posible no BOE e no DOCA para que podamos continuar con todos os trámites de, digamos, execución desta oferta. Pasemos ao seguinte punto da orden do día,
que é modificación dos requisitos de acceso a estudios de doutoramento establecidos no acordo do 27 de 2 de 2017. Vicerrectora de Oferta Académica. Ben, este acordo adoptado polo Consello de Goberno, esta modificación, non, ten que ver co recoñecemento de equivalencia das titulacións anteriores ao Real Decreto 1393/2007 do 29 de outubro, polo que se establece a ordenación das ensinanzas universitarias oficial para os efectos do acceso aos estudios oficiais de doutoramento á Universidade da Coruña. Por que traemos isto aquí? Porque realmente pois, a experiencia acumulada ata hoxe, non? Casi nos obriga a revisarnos estas reglas de xeito que na Universidade da Coruña podan ampliarse as posibilidades de acceso a este nivel de estudios, ¿no? Eso ten que ver cunha nota aclaratoria emitida en novembro de 2013 pola Secretaría Xeral de Universidades do Ministerio de Educación, Cultura e Deporte relativa ao acceso aos estudios oficiais de doutoramento regulados polo Real Decreto 99/2011 de todos aqueles posuidores de titulacións anteriores as reguladas no Real Decreto 1393/2007, na que se indica que corresponde a cada universidade de conformidade coa súa normativa específica determinar tanto as equivalencias entre os créditos LRU propios anteriores titulacións e os créditos ECTS, así como os criterios de valoración dos 60 créditos ECTS que, cando menos, deban ser considerados como créditos de nivel de mestrado para os efectos que estes titulados accedan aos estudios de doutoramento. Ben, estábamos a observar que había casos, non? Porque a modificación que nos propoñemos ten que ver co cómputo dos ECTS, non? Aquí a modificación trátase de establecer unha equivalencia de un crédito LRU con un crédito ECTS, vale? Entón, que estaba acontecendo? Que había titulacións, non? Que tiñan diplomaturas das antigas que tiñan máis de 180 créditos, que tiñan, por exemplo, temos un caso de un estudante que ten 224 créditos da súa diplomatura. Entón, se facemos esta equivalencia, como se está facendo en outras universidades, non? Porque tiñamos casos, por exemplo, de programas interuniversitarios nos que participaban outras universidades de fora do sistema galego, onde un estudante que tivese, por exemplo, neste caso, os 124 créditos, facendo ese cómputo, non? Equivalencia LRU, ECTS, máis créditos dun mestrado, podería entrar no doutoramento, podería chegar aos 300 créditos entrar no doutoramento. Aquí non podía entrar porque consideramos que esas titulacións anteriores, esas titulacións LRU, anteriores a LRU, computaban un máximo as diplomaturas de 180 créditos, non? Entón, trátase diso, de facer esa equivalencia e así, pois, non ser tan restrictivos nesa interpretación. Niso consiste, basicamente, esta reforma que propoñemos, esta modificación. Ben, alguna intervención ao respecto? Non? Entendo entón que se aproba esta proposta. Proposta de premios extraordinarios de doutoramento 16-17. Vicerrectora, de novo. Sí, perdón. Sí. Temos aquí, bueno, a relación de premios extraordinarios de doutoramento, xa a teñen todos vostedes. Bueno, penso que non require ninguna explicación adicional, non sei, sí. Vamos a ver. Por supuesto, no tengo nada que objetar a ninguno de los... No me... con la grabación. Perdón, entonces, ¿qué hago? No, Sí, Juan Pérez Valcar. Vale. Yo creía que me conocía, pero bueno. Pero por voz, no, por supuesto, de entrada quiero decir que no tengo nada que objetar a la propuesta que se hace. Simplemente quiero señalar por lo que yo entiendo como una anomalía estadística. Me han comentado los que están en la comisión, yo no estoy en la comisión de premios extraordinarios, me han contado que existe un mecanismo por el cual cada tribunal
decide si la tesis es merecedora, está dentro de los 10%, 20%, no recuerdo exactamente cuál es el porcentaje, dentro de, digamos, de nivel, dentro del área de conocimiento en la que se expresa. Y curiosamente, pues todas salen con ese porcentaje, es decir, todas son excelentes. Entonces, estadísticamente me parece una cuestión bastante pintoresca, y yo entiendo que va a ser necesario, ya empieza a ser necesario, que empecemos a revisar los sistemas de evaluación de las tesis doctorales. Y luego resulta que nos quejamos de algunas cuestiones que aparecen. Simplemente señalo esa cuestión, que evidentemente no es el Consejo de Gobierno quien tiene capacidad para este tema, pero yo creo que hay que plantearse muy seriamente qué está pasando con las tesis doctorales. Bueno, Y por supuesto habrá áreas en las que eso no pase. Simplemente cito un hecho que se ha producido y que también me parece preocupante. Hai moitas áreas nas que eso non pasa, non está acontecendo. Temos un problema desde o momento que 96% ou 98% das tesis doctorales que se leen no Estado español teñen apto cum laude, é dicir, a máxima calificación. Como discriminas entre a máxima calificación? É dicir, non me digas que non, porque son datos oficiales, hechos. Entón, o problema radica en que todos, porque quen califica as tesis doctorales somos todos nós, os que participamos nos tribunais. E o problema é que todos entre todos cheguemos a un acordo de facer unha avaliación o máis asustada posible á calidade correspondente, establecer esa graduación, porque senón vai a ser prácticamente imposible establecer ningún sistema que se base na diferenciación da calificación e da calidade das tesis en función da calificación. Por lo tanto, é un problema generalizado, non é ni de un área ni de unha universidade. E todas as modificacións, agora te vou a dar a palabra, todas as modificacións que se están facendo da normativa ten como objetivo o que podamos discriminar de alguma maneira. Pero eso o veredes cando cheguen as acreditacións dos distintos programas de doutoramento. Probablemente en casi todos poñan como tema que as calificacións que aparecen en esos programas de doutoramento non se sosteñen desde ese punto de vista. Por lo tanto, é un problema que temos, pero non é unha cuestión de que unha universidade ou unha normativa establezca unha necesidade de que entre todos cheguemos a un acordo de que eso ten que cambiar. Chus, que querías intervir? Simplemente quería decir que eu participei este ano e algún outro ano nestas comisións. Nós tiñamos 3 prazas, tivemos, non recordo ben agora, pero 6 ou 7 solicitudes, cando menos. Entón, a comisión, nesta ocasión e noutras, como recibe en sobre cerrado o veredicto do tribunal da tese, e aunque sexan cum laude, non todas son cum laude por unanimidade. Entón, a comisión, no caso da comisión que eu participei, o que fai é primeiro discriminar os que teñen todos os votos como cum laude, despois discriminar o currículum, etc. É dicir, hai unha serie de criterios que se publican previamente e, por tanto, simplemente decir que non se conceden automáticamente, primeiro, porque non hai costos para todos, e segundo, porque non todas as teses, aunque teñan cum laude, non todas aparecen baremadas da mesma maneira polo propio tribunal, que é o primeiro que as lei. Simplemente quería aclarar eso. Sí, que esa foi a miña experiencia, por eso tamén... Exactamente, eu, no noso caso, eu estive en varias comisións con profesores de diferentes áreas de coñecemento, de diferentes centros, e habitualmente acordanse uns criterios, entre deles o criterio de ver cal foi o veredicto do tribunal e despois entras a valorar o currículum de méritos que aporta. Pero bueno, eu creo que estábamos falando de dúas cousas distintas. Unha cousa é os tribunais que adxudican os premios extraordinarios de tesis internos dentro da universidade coa documentación interna da universidade, e outra cousa é a calificación externa que teñen e como se ven e se califican externamente. Por lo tanto, este tipo de cuestións que tamén se piden os informes, cando se lle pide un informe
a un membro do tribunal se lle dice si esa tesis consideran que está no porcentil alto de calidade das tesis que coñecen no seu sistema, si está en nivel medio, si está tal, e todos contestamos máximo, máximo, máximo. Vale? Entón, ese é o problema. Ese é o problema. Entonces, bueno, que o que temos que intentar é que eso, el non sempre non é esa excepción. Pero bueno, eso é un problema a máis longo prazo. Aquí, ao que estamos, como dice a decana da Facultade de Filoloxía, aquí, dentro da universidade, para a concesión destos premios extraordinarios, se teñen máis documentación que non só a pura e dura calificación final. Por lo tanto, esas comisións teñen que actuar en base a esa documentación, en base aos criterios que establezcan internamente. Eu tamén estuve en algunha e se aplicaba eso, en función incluso dos informes que presentaban os membros do tribunal, en función de que todos foran máximos, houbera alguna excepción, en función de eso se valoraba. Porque aí hai máis documentación, pero creo que usted non estaba falando de eso, ¿no? Exactamente. Entonces, quiero decir que yo no estoy señalando un problema específico que afecta a arquitectura. Naturalmente, en arquitectura se aplican todos esos baremos. No regalamos luego los premios extraordinarios, son faltaría. Simplemente ninguén está falando de un área en concreto, ¿eh? Quiero decir que yo simplemente he señalado el problema que existe, y usted mismo ha compartido, de que efectivamente los tribunales asignan el percentil alto y de forma generalizada. Es una cuestión en la que evidentemente no la vamos a arreglar ni aquí ni ahora. Pero, hombre, convendría empezar a reflexionar. Simplemente es lo único que he dicho. Pues estamos reflexionando. Nada, reflexiones. Vale. Pero sí que é interesante que este tipo de cuestións se estenda ao resto do persoal. Bueno, entendo que a proposta de premios extraordinarios se aproba, ¿no? Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que títulos propios de posgrado. Rectora de novo. Vale, por lo que se refire a renovación de títulos de posgrado, solicitouse a renovación do curso de especialización en coaching nas dúas modalidades, na presencial e na non presencial. Na presencial únicamente dicir que como non se vai impartir até o mes de abril, pois falta o permiso da aula náutico visto o prazo para o uso desa instalación, porque ainda non é posible obtelo, como é para o ano seguinte, pero bueno, penso que quedaría condicionado a que nós recibísemos, se non les parece mal, ese permiso, que xa digo, non é porque non vayan conceder, porque en outro título tamén se está solicitado, como empeza agora brevemente, xa teñen ese visto de prazo, sino que por esa circunstancia, non? E logo o curso de formación específica de posgrado en introducción e iniciación ao coaching, este é o que ten xa o permiso, porque se vai impartir próximamente, e tamén nas dúas versións presencial e non presencial. Logo está tamén como renovación o curso de especialización en sustentabilidade e innovación social. Este mudou simplemente o nome, que antes era o curso de especialización en responsabilidade e innovación social. Canto a novas solicitudes, temos un curso de formación específico de posgrado avanzado en orientación laboral aberta, que o propón o director Fernando Luis Agullo Leal e da Facultade de Ciencias do Traballo, e despois o curso de formación específica de posgrado en Fundamentos de Dereito Público Global, que o director é o Jaime Rodríguez Arana, o profesor Jaime Rodríguez Arana, e a unidade académica responsable é o Departamento de Dereito Público. Teñen a documentación correctamente presentada, sen problemas, e, bueno, esas son as dúas propostas que temos de novos títulos. Alguna cuestión ao respecto? Entendo entón que se aproban tanto as renovacións como o cambio de nome como os novos títulos. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto do día, que é proposta de retribución anual dos contratados Ramón Cajal da UDC, vicerrector de Política Científica, Investigación de Referencia. Hola, bo día de novo. Este é un tema que nos ven un pouco levado da diferencia que está existindo entre os cajales, que son, como saben, os maiores, maior nivel
de programas de investigación a nivel estatal, despois estarían tamén os ERCs, pero esos teñen unha forma de sueldo independiente, xa que o propio programa xa pon a propia retribución, pero no caso dos cajales hai unha diferencia entre os que son investigadores Sintalen e os que son cajales. Na Comisión de Seguimento do Sintalen acordamos que os que, sendo Intalen, ganase un cajal, como é menor o sueldo dos cajales co Sintalen, se lles compensase esa pequena diferencia que é en torno a 5.000 euros ano. Pero no caso de un cajal que nos veña de fora e que non sea Intalen, pois habría unha discriminación nese sentido e por iso pensamos que podíamos ter un apoio para igualar ese sueldo aos cajales. Eso é algo que se está facendo cada vez máis, está sendo moi competitivo captar a Unicajal, porque ademais esos, como saben, incluso ten que ver despois no plan de financiamento, se está facendo políticas quizás incluso máis agresivas que esta que de que parar o sueldo co Sintalen. Entonces, bueno, pues aquí a proposta que haxa unha equiparación idéntica entre os cajales que estén na universidade co programa Intalen. Neste caso saldrían ganando os cajales, pero tamén nos facilitaría que aquelos Intalen que consigan un cajal pois poidan de alguma forma deixar esa puesto vacante de Intalen que seguiría a lista para os que estarían detrás. Non sei se queren que lles aclare algo ao respecto. Alguna cuestión? Alfonso. Alfonso Castro. Simplemente comentar que, bueno, en nome da representación sindical, que evidentemente non estamos en contra de que se iguale os soldos, evidentemente, todos nos gustaría gañar máis, simplemente, bueno, que creemos que este tipo de cuestións que atinguen o que a retribución salarial deberían tamén ser discutidas en esa sindical, cosa que neste caso non aconteceu. Teresa? Nada, supoño que é perfectamente posible facerlo, por iso se trae aquí. O que me pregunto é se non abrirá, non había para que tamén outras persoas que están contratadas na universidade a través de programas que son competitivos non pidan tamén que haxa por parte da universidade un complemento ao seu salario considerando que sexa, porque me parece que probablemente pode ter todo o sentido que se faga isto, pero non sei se non debería tamén pensarse un pouco no que pode supor, porque para mí é algo inédito, seguro que por ignorancia pura, pero nunca vi que se aprobase nada similar. Sí, xa digo, creo que entra dentro desa... Espera que intervene. Eu, Xosé Portela, Paz. Bueno, para min resulta novedoso esta circunstancia porque iso quere decir que aquelo que se nos dixo en momentos anteriores de que estamos topados a nivel de masa salarial, parece que hai posibilidades a nivel económico que se sustancian nesta actuación que vai executar agora mesmo a institución, a cual evidentemente pois non me opoño, pero quero dicir, para min é un bon indicador porque significa que ese tope parece que é susceptible de... Esta é a costa de capítulo 6, non é capítulo 1, é capítulo 6, igual que é o Intalen, igual que é o Cajal. Por tanto, non é sobrecoste de plantilla. E ven un pouco tamén, quizás poida decir que, por exemplo, un dos últimos cajales foi fichado, que era noso, porque fixo aquí a tese, que desarrollou todo, e foi fichado pola Universidade de Vigo con unha cousa similar a esta, entonces nos parece que, xa que o resto compite, quedaríamos un pouco competindo malamente, senón a oferta que fan outras universidades, algunhas máis agresivas como a de Cádiz ou a Politécnica de Madrid. É dicir, eu me gustaría que simplemente fixerades unha revisión dos programas de captación de cajales que teñen o resto das universidades do Estado español. Simplemente. Como decía, unha universidade como a Complutense completa con 10.000 euros ao mes a cada un dos cajales. Ao ano, perdón. A cada un dos cajales. A
a cada un dos cajales e non teñen un programa de captación específico como temos nós. Bueno, foi un despiste. Queda grabado, xa nos gustaría. Por lo tanto, a Universidade de Vigo, para que poñades un exemplo, completa con outros 4 anos máis de contrato e nas mesmas condicións do Cajal. O sea, 4 anos máis 4 anos directamente de contratación. A Universidade de Cádiz completa, e non solamente con isto, lle dá ademais un becario a maiores, directamente por calquer Cajal que vaya para aí. Por qué? Porque en este momento todas as universidades españolas están intentando conseguir captar Cajales. E nós, a maioría das universidades non teñen un plan de financiación como temos no sistema universitario de Galicia. É dicir, na Universidade da Coruña, un Cajal máis supón de ingresos para a universidade de cerca de 120.000 euros ao ano. Cada Cajal. Por lo tanto, temos que intentar conseguir, aparte, eso é simplemente económico, aparte do que supón de conseguir xente que ten unha investigación contrastada, o que supón de enriquecemento dos programas, o que supón ademais de que ano a ano temos unha reserva de 10% das plazas da oferta pública, do 15% da oferta das plazas públicas, que non pode ser utilizada para nada máis. E, por lo tanto, se non queremos ir baixando en plantilla, temos que ter candidatos para esas plazas. E aparte, non se entra directamente no plan de financiamento. Por lo tanto, debería de ser unha opción estratégica da universidade e de todos os grupos e de todos os centros da universidade captar cantos máis Cajales, mellor. Mellor. Eso é unha cuestión que creo que debemos de ser capaces, e sobre todo porque veñen a unha diversidade importante de áreas. E o estamos vendo no Intalent. Non sei se vichedes as áreas nas que se están incorporando Intalent. Dos 6 prácticamente non repiten áreas, nada máis que en socioloxía, creo que repiten. O sea, aí temos unha diversidade importante. Vamos a ser capaces de nutrir. Temos un programa que é a envexa da maior parte das universidades do Estado español que se chama Intalent, para captar xente excelente. Bueno, pois utilicémoslo como referencia. E poñámonos nas mesmas condicións. Para que? Para que haxa trasvase, para que os Intalent podan optar a Cajales e os Cajales veñan para aquí porque van a ter as mesmas condicións dos Intalent. E, por lo tanto, repito, eso non supón en absoluto ninguna reducción do capítulo 1. Por qué? Porque os Cajales non están en capítulo 1, que é por vía dun convenio co Ministerio, e os outros, e o sobresueldo vai a ser tamén con cargo a capítulo 6. Interferirán no capítulo 1 no momento que se incorporen a plantilla, pero xa de feito os Cajales están interferindo en capítulo 1 porque en PDI hai que facer unha reserva, teñamos ou non teñamos candidatos, do 15% das ofertas públicas teñen que quedar reservadas para evaluados I3. Por lo tanto, nos está afectando negativamente non ter Cajales, porque está supoñendo que da tasa de reposición perdemos un 15% cada ano. O que supón unha reducción efectiva de plantilla en PDI. Por lo tanto, creo que eso o temos que ver. Simplemente, temos un programa de referencia, pois poñamos ese programa de referencia como referencia con as plazas. Susana Lara, Facultad de Informática. Bueno, me parece muy buena idea la respuesta, por tanto la apoyo. Mi pregunta es si se ha analizado luego la reproducción, no aquí, porque aquí todavía no se ha implantado, pero en otras universidades que tienen estos programas de captación, si realmente estos investigadores se quedan en las universidades, porque entiendo que luego, cuando sean titulares de universidad, les bajan el sueldo. Entonces, aunque solo sea para captarlos durante el periodo de ramo encajada, me parece perfecto para la universidad, pero no sé si se ha analizado si realmente luego estos investigadores se van a otros lados porque van a cobrar, en este caso, más. Se incorporan xa como contratados doutores, porque é o acceso que teñen un poquito menos, pero teñen a garantía de estabilidade, que é o que buscan normalmente. Porque moitos, por exemplo, dos Intalent, a maioría ten un sueldo superior ao que ven aquí. Por exemplo, a persoa que gañou este ano está cobrando doble, claro que está cobrando eso en América, que ponderado igual, pero prefire ter unha... Primeiro, porque se quede volver ao seu lugar de orixe, en vez de andar polo mundo, e despois pode ter unha estabilidade, que un pouco o que se busca. A investigación, como sabe, pois é tremendamente
non é como xogadores de fútbol, non? Estamos falando de minucias no sueldo, xa nos gustaría falar desas cantidades. De todas formas, teñen opción de concurrir a outras, porque se hai un estudio dos Cajales que ganan RCs, e aí sí que hai unha correlación moi directa, é dicir, o Cajal unha vez que se incorpora ten unha facilidade para conseguir un posto de starting ou consolidator, o cal sí que lle soporta tamén un sobresoldo, é dicir, aí sí que pode seguir manténdose de contratar o doutor ou como sexa. Ben, algunha cuestión máis? Non? Entón, entendo que se aproba o programa. Hai alguén que quera absterse ou votar en contra? Non? Bueno, entón, entendo que se aproba. Pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, que é proposta de convocatoria de plazas de corpos docentes universitarios. En ausencia do vicerrector, pois farei eu a defensa destes apartados. Ben, este primeiro que hai aquí son unha serie de plazas que son fundamentalmente de asociados, un contratado interino de sustitución, que son para cubrir necesidades docentes. Está na dor. Esta será 11, iso de contratar. Estos son plazas de corpos docentes, son funcionarios. Vale, me lié. Vamos por aí. Bueno, o que se trae aquí son a execución de distintas plazas das OPs aprobadas, en este concreto, esta que se trae, do ano 2018. Pois aprobar unha plaza de titular de universidade que é para sacar a concurso. Entendo que se aproban esas plazas. Ben, o punto 11... O punto 11 son... Vale, sí. Ben, son estas que se sacan aquí e son as plazas de contratado que se foron pedindo, a maioría delas eran para cubrir necesidades docentes en concreto, en función das peticións dos departamentos. Aquí se traen 1, 2, 3... 4 ou 5 plazas de asociado e un contratado interino de sustitución para a área de Economía Financiera e Contabilidade. Se hai alguna cuestión ao respecto, non? Entendo que se aproba. Posta 12, nomeamento e renovación de profesores honorarios. Se trae aquí un novo nomeamento de dona Elena López Palma como profesor honorario da área de Lingua Española e a renovación da Francisco Salinas Portugal da área de Galego Portugués. Entendo que cumplen os requisitos, estos foi discutido na POAP previamente, entendo que se aproban, por tanto, estas propostas de nomeamento de profesor honorario. Seguinte punto do orden do día sería a Comisión de Servizos, proposta de autorización de Comisión de Servicios do PDI. Traemos aquí unha solicitud de Comisión de Servicios que é dunha profesora da área de Dereito Internacional Público e Relacións Internacionales, onde solicita unha Comisión de Servicios para a Asesoría Xurídica Internacional da Subsecretaría de Asuntos Exteriores e de Cooperación do Ministerio de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación. Por lo tanto, cumple cos requisitos dos estatutos, por tanto, se solicita un informe favorable deste Consello de Goberno a esa concesión. Entendo, por lo tanto, que sí se aproba. Ben. Licencias. Aquí esta licencia, decir que non pasou, esta licencia que se trae aquí non pasou pola COAP porque todavía non estaba presentada a documentación en ese momento, pero como ten prevista o seu inicio da estancia no estranxeiro para un do 11, é dicir, para dentro de 4 días, pois se pide a inclusión en este Consello de Goberno, cumple con todos os requisitos legales correspondentes. Se trata de unha estancia en un instituto do Reino Unido, é unha instancia de 6 meses, desde novembro hasta xullo, nun grupo de investigación de allí.
trae os informes preceptivos do director do departamento, de quen vai a cubrir a docencia en ausencia deste profesor, e, por lo tanto, ainda que non pasou pola COAP, se solicita autorización para que isto poda iniciarse o período de estancia desta investigadora da área de bioquímica e biología molecular. Entendo, por lo tanto, que se aproba. Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é Programa de Promoción de PDI acreditado. Ben, aquí o que se presenta é un programa precisamente un pouco en línea do que comentábamos antes, precisamente para intentar, o que decía a profesora Ladra, despois destos programas de captación de persoas de bo currículum, a mí non me gusta decir talento, pero bueno, captación de persoas con experiencia investigadora, unha vez que os temos aquí na Universidade da Coruña, que facemos con eles? Temos que ter algunha vía que nos permita, por un lado, facer que puedan entrar na carreira académica, se podan incorporar a plantel da Universidade da Coruña, pasen gráficamente de capítulo 6 a capítulo 1, e, por lo tanto, temos que ter algunha vía de entrada. E tamén estamos detectando que dentro da plantilla que xa existente dentro da Universidade da Coruña, temos, sobre todo en aquelas áreas en donde polas vías normales de promoción e de estabilización do profesorado da Universidade da Coruña non teñen fácil a súa incorporación ao recorrido académico, temos persoas dentro da propia universidade que teñen un nivel de acreditación moi superior a nivel de categoría na que neste momento se atopa. E, por lo tanto, o que pensamos é que era necesario, sobre todo neste momento, en donde xa temos un nivel, pola interpretación que se fai da tasa de reposición, xa temos un nivel importante de posibilidad de facer outro tipo de política de profesorado que nos permita precisamente absorber esas persoas con esa experiencia, con esa calidade investigadora en todas as áreas da universidade. Isto non está pensado para ningún grupo de áreas, sino en general para todas. Creamos que era necesario tamén abrir unha vía de acceso. Quero recordar que hai un programa que é o Ramón y Cajal que xa ten esa vía de acceso. Ese programa xa ten esa vía de acceso. Por certo, que se está traballando a través da CRUE para que por esa vía de acceso tamén podan incorporarse outros programas como son o Juan de la Cierva, ou son o Juan de la Cierva, non? Sí, Juan de la Cierva, que tamén poda entrar por esa vía, que é o de ir á evaluación I3, e, por lo tanto, con esa evaluación I3 tamén poderían utilizar esas plazas de reserva que temos. E, por lo tanto, o que se trata é de abrir a outros programas, tanto propios da Universidade da Coruña como externos, de reconocida, competitividade, e que nos permita ter esas vías de acceso. Por un lado, aqueles profesores da universidade que teñen acreditación a titular da universidade e que non están todavía ou están no primeiro nivel da carreira docente que poden desarrollar na Universidade da Coruña, e aqueles que, estando na Universidade da Coruña por algún destes procesos de captación de talento, tamén teñan unha vía para poder entrar. E, sobre todo, que creo que é o máis importante, que estas vías de acceso non interfiran cos programas de estabilización e os programas de promoción que dispoñemos na Universidade da Coruña. O compromiso é seguir mantendo esos programas, é abrir unha nova vía paralela que nos permita esa incorporación. E así é como traemos este programa de captación e estabilización do profesorado, que ten dúas partes. Unha parte sería para o profesorado que xa temos aquí en algunha figura contratada, fundamentalmente interinos de sustitución ou axudantes, pero que teñen acreditación a titular da universidade, e, por lo tanto, que damos a posibilidade de que se incorpore a figura de contratado doutor, e tamén abrir unha vía daquelas persoas que están que participaron na Universidade da Coruña en algún deses programas de ciencia excelente, Juan de la Cierva, que teñen proxectos europeos ou que son ERCs, para que tamén teñamos unha vía de acceso de esas persoas ao cuadro da Universidade da Coruña. En este momento, tendo en conta a tasa de reposición prevista para o ano 18-19, que é unha tasa de reposición aproximadamente unhas 50 plazas, pois o que plantexamos é que na primeira delas, que é a incorporación
formación de acreditados a titular de universidade se establezcan 3 plazas e as outras 2 plazas se establezcan para os de ciencia excelente, dos distintos programas de ciencia excelente. En un caso é estabilización do profesorado xa dentro da universidade e en outro caso é captación de ese persoal dentro de esas cuestiones. Creo que este documento foi tratado na mesa sindical reiteradamente. Ao final se aceptaron algunhas cuestións que plantexaban a mesa sindical e digamos que non se chegou a un acordo respecto ao apoio a este documento, pero sí que se dixo por parte do equipo de goberno que aquí hai partes, unha vez aprobado, que hai partes que todavía van a estar sometidos a un proceso de negociación posterior de como se plasman fundamentalmente os criterios de evaluación. En un momento determinado se pediu por parte das representantes sindicales que se vinculara de alguna maneira coas necesidades docentes. Eu creo, sigo pensando que non deberíamos, pero bueno, unha opinión do equipo de goberno, pero en áreas a aproximar posturas se incluiu a necesidade de unha certa justificación de carga docente presente ou futura en esas áreas e, sobre todo, se puso unha nota aclaratoria de que estes programas non interferirán cos procesos de promoción das outras plazas de outros programas que temos, fundamentalmente o programa de axudantes que en este momento está en marcha, que seguirá en marcha ano tras ano na universidade. Por tanto, creo que este é un documento equilibrado que nos vai a permitir ter esas vías de acceso, pero que tamén nos vai a permitir garantir os dereitos dos persoas que en este momento xa temos dentro da Universidade da Coruña, as persoas que xa temos captadas e que temos en este momento recto, por un lado, de estabilizarlos e por outro lado, de promocionarlos. E, por lo tanto, isto creo que con este documento o vamos a facer posible e compatible. E abrimos un turno de intervencións para que queira... Espera. Espera, primero vamos a pedir las palabras. ¿Alguien máis? ¿Alguien máis? Ben, teño 3 voces pedidas. Blanca Lafón, por favor, primeira. Blanca Lafón, del Departamento de Psicología. Bueno, a mí me parece una idea estupenda, creo que ya hacía falta un programa de estabilización del talento que previamente se ha captado. Lo que pasa es que lo que no llego a entender es por qué dentro de las figuras de posible talento no aparece el programa posdoctoral de la Xunta y sin embargo sí aparece el Juan de la Cierva. Cuando el Juan de la Cierva es un programa postdoctoral de doctores muy recientes, que son únicamente con experiencia de 2 años, es decir, el Juan de la Cierva son 2 años, y sin embargo el postdoctoral de la Xunta, el B, supone una persona que como mínimo hace 5 años que defendió la tesis doctoral y promocionaríamos un poco el talento del... Mira el punto 7. Sí estás. Perdón. Investigador de un programa postdoctoral, sí estás. Está entonces. Vale, pero... No dice Xunta, Galicia. No dices bien, de acuerdo, pero si no he entendido mal, el orden de prelación es ese que aparece ahí. Sí. Es decir, el 5 está antes del 7. Entonces, claro. ¿por qué los Juan de la Cierva están antes de los postdoctorales de la Xunta? Porque se fixe unha estabilización en función de ordenación como tal. Claro, pero quiero decir, si un Juan de la Cierva pasaría por delante de un postdoctoral de la Xunta. Si hai un Juan de la Cierva, sí. Claro, pues a mí eso no, sinceramente me parece que no debería de ser así. Despois hai unha cuestión de currículos. Porque realmente un postdoctoral de la Xunta tiene más experiencia y ha tenido más oportunidad de tener más producción científica que un Juan de la Cierva. No siempre. Blanca, de todas formas... Espera un momentito. Eu tamén pediría unha cuestión. Que isto se analizara sin pensar en persoas, sino en programas. Por lo tanto, se trata aquí de falar, por exemplo, o primeiro que se pon pois, é ciencia excelente da Unión Europea. Sí, claro. Claro, sí, pero precisamente, prácticamente ningún da ciencia excelente vai utilizar eso, porque teñen outras vías de estabilización. A maioría deles pois son ou profesores ou saben están dentro do organigrama.
Pero creo que é importante, porque se de verdad temos candidatos suficientes, é moi fácil, incrementamos. Eso non é problema. Entón, aquí se fixo unha relación que creemos que é establecida en función da calidade do prestixio dos programas. A raíz do tema dos postdoctorales da Xunta de Galicia, creo que aí o que temos que intentar, porque sí que temos problemas todas as universidades, e a Universidade da Coruña non é o máis importante, que ten que buscar unha solución para eses postdoctorales da Universidade da Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia. E, por lo tanto, nós como universidade estamos traballando coa Xunta de Galicia para que nos diga, oye, esta vía, abrimos esa vía, e nos encantados. Encantados en abrir esa vía. Pero que sea a Xunta de Galicia que a abra e que a cofinancie. Como cofinancia os Cajales. Porque, curiosamente, a Xunta de Galicia está financiando a estabilización de Cajales e non está financiando nin está abrindo vías de estabilización dos seus postdoctorales. Por lo tanto, aí é onde temos que incidir. Non sempre decimos os postdoctorales da Xunta de Galicia na modalidade B, que a Xunta nos diga plan de estabilización, adiante, aí vamos. Pero teñen que ser eles os que o fagan. O que estamos ponendo aquí é aqueles programas que non teñen outras vías de estabilización e que nós queremos abrir. No momento que os Juan de la Cierva podan ir por I3, desaparecerán de aquí, deste listaxe. E no momento que os postdoctorales desaparecerán esos postdoctorales. Por lo tanto, creo que cada cousa ten que estar no seu sitio. A responsabilidade da Xunta é que fai con esas persoas, que as deixa aí e non lles dá absolutamente ninguna salida, e as universidades estamos disponibles para buscar esa salida, sempre cando nos digan como o temos que facer, que non interfiran cos nosos programas e que a financien, como están facendo cos Cajales. Por tanto, pola nosa banda non hai ningún problema, pero cada cousa a seu debido tempo. Sí. Bueno, iba a decir o mismo, pero ademais deso, que calquera destas prazas vai a salir o sea, en concurso aberto e con mérito e demais, co cal, da que salga con perfil de un Juan de la Cierva, se un postdoc desa mesma área se presenta é mellor, pois ganará a plaza un postdoc. O sea, que non é que se este sacando a praza para esa persoa, sino que saca unha plaza con ese perfil e, como sabemos, casos hai onde houve cambios da persoa. Lamentablemente non temos tantos candidatos para que saturen o programa. Xa nos gustaría vir aquí e decir, no, 2 no, 10. Gabriela. Sí. Muchas gracias. Yo también quería señalar que me parece una situación muy positiva que se puedan sacar estos programas para captar o para consolidar a personas que tienen un currículum vitae destacado. Yo quería saber si es posible introducir alguna cláusula para aquellos que van a llegar a ser contratados doctores, que no se puedan presentar para otros programas de promoción, de transformación de contratado doctor para titular en un plazo determinado de tiempo. ¿Que no se pueda? Que no se pueda presentar. Es que, vamos a ver, yo estoy acreditada a titular, estoy de contratado doctor. Después de la oferta de empleo público de este año, según mis cálculos, tenía que estar en el número 16. Pero me he quedado en el 23, porque en función del periodo de acreditación he pasado en vez de ser 16 a 23 porque se han presentado personas nuevas que han entrado en la categoría de contratado doctor en el año anterior. Entonces quería saber, para hacerme una planificación, si cabe la posibilidad, por ejemplo, que en la oferta de empleo público del 2019, en vez de quedarme a lo mejor en la posición 7, retrocedo y estoy en la 30. No sé si eso es un escenario posible, solamente me lo imagino porque estoy en esa situación. Sin más, solamente si se podría aportar yo antes dije que sería preferible que este tipo de programas se analizara sin pensar en casos particulares personales, pero o que determinan todos os programas de promoción que temos na Universidade da Coruña é a data de acreditación. Punto. E de feito, se fixo este programa que, inda que teñen acreditación a titular de universidade, foi unha das cousas que en algún caso se nos dixo na mesa sindical porque non se lle sacaba unha titularidade de universidade.
Nós o que dixemos é que non, porque entón o que se pode producir é que se pasen por diante de xente que está esperando. E igual que cando se nos dixo que nós, en principio, o programa de captación de acreditados a titulares da universidade o plantexábamos para xente que todavía non había entrado. Eu quero recordar que había digamos, de proxección académica da Universidade da Coruña se inicia no momento en que se é axudante doctor. En ese momento en que se é axudante doctor, os posibles pasos de unha plaza a outra non están condicionadas nada máis que pola data de acreditación ou pola acreditación que cada un dos solicitantes. De forma que, no momento que remata o plazo de axudante, todos os axudantes doctores na Universidade da Coruña teñen o compromiso de que se vai a crear unha plaza de contratado doctor no momento que teñan a acreditación. Por lo tanto, se vai a sacar unha plaza de contratado doctor. No momento que teñan a acreditación a titular de universidade, se sacará por orden as plazas de titular de universidade e a promoción vai a ser por data de acreditación. Por lo tanto, o único momento en todos os procesos onde se teñen en conta as características de área, a carga docente de área é na creación das plazas iniciales, que suelen ser de titulares interinos de sustitución, preferiblemente a tempo completo ou asociados, e no momento en que esas plazas que están aí, que son estruturais, van pasando a axudantes doctores. A partir de aí xa non se ten en conta nada máis que acreditación personal. Por lo tanto, as plazas se van a organizar entre os contratados doctores da universidade por data de acreditación. Si hai un profesor, en este momento estamos, creo que no ano 2014, por aí, de acreditación de contratados doctores. Pero bueno, de data de acreditación. Data de acreditación. Si temos un profesor que se incorpora aquí, que ten acreditación a titular de universidade no ano 2011 e que o tuvemos desde o 2011 hasta o 2018 con un interino de sustitución, pois bueno, cando entre, pois claro, entrará de primeiro. Pero é que a institución se ten que pensar como fixo eso, como tuvemos que necesariamente facer unha política que faga que un profesor que temos na universidade, que ten unha acreditación a titular de universidade, non tiñamos mecanismos para permitir que poder optar a unha plaza estable. Entón, en ese momento creo que ten todo o dereito para tal. E, por lo tanto, intentaremos, repito, que sexa o menos posible. De todas formas, son tres o que estamos falando, son de 3 plazas. Teña a palabra pedida María José. Xa non entendo ni miña idea. Soy María José Martín, del Departamento de Ingeniería de Computadores. Bueno, yo también me uno al positivismo del programa, que creo que hacía falta y en general me parece estupendo. Y solo comentar algunas cosas de redacción que no me han quedado claras. Por ejemplo, la parte de los primeros de la selección para la promoción de los investigadores excelentes. Aquí no tengo claro si lo que se pide es específicamente gente que ha desarrollado estos programas dentro de esta universidad, porque se dice solamente como una vinculación temporal en la UDC, no consolidable tanto en la actualidad como en el pasado, pero no sé si los programas los ha tenido que desarrollar dentro de esta universidad o puede ser gente que haya desarrollado estos programas en otras universidades y acabe cayendo aquí porque haya tenido alguna vinculación temporal en UDG, que yo no digo que sea malo, simplemente quiero aclarar cuál sería el perfil que se está buscando. Tiene que haber estado contratado en la Universidad de La Coruña en alguna de las figuras, en cualquiera. En estas figuras, no específicamente en la no está especificado en la redacción. Y, por ejemplo, también una que tenemos con los programas Marie Curie, pero el programa Marie Curie puede ser de la UDC porque lo pide un investigador del UDC para otra persona, o puede ser del UDC porque viene un externo, ¿no? que viene a caer aquí. Entonces, ¿cuál sería? ¿Un Marie Curie de entrada o de salida? O sea, si un Marie Curie que se ha pedido por un investigador que aquí ha hecho el Marie Curie en otra universidad, o un Marie Curie que ha venido de otra universidad y ha hecho... Tiene que haber sido un investigador Marie Curie y tiene que haber sido en algún momento contratado de la Universidad de La Coruña. Bueno, pero Marie Curie hay muchos programas, sería muy identificado. Hay una comisión, no es un proceso automático, por lo tanto se justificará en esa comisión. Repito, tenemos 10 casos
11 casos o una excepción. Legislar para las excepciones, poner en la norma todas las excepciones, nos llevaría no 2 hojas, 200, pero hay una comisión que interpreta y esa comisión es la que tendrá que tomar esta decisión. No ha acabado, por favor. Vale. Y una última cosa que quería comentar es con respecto a la estabilización de los que están habilitados a titular de universidad, que me parece básicamente justo. Entiendo que el objetivo de esta convocatoria es estabilizar a la gente que es de la Universidad de La Coruña y lleva aquí una trayectoria en la Universidad de La Coruña y está acreditado. Sin embargo, al no estar vinculada esta oferta a la capacidad docente del área, entiendo que cualquier persona que esté acreditada titular y en un momento determinado acceda puntualmente a una plaza de interino de sustitución para cubrir una baja, podría entrar en este programa de promoción y estabilizarse en esta universidad. Tiene que darse la coincidencia que sea en ese momento, que esté en activo. Sí. Volvemos a lo de antes, son excepciones, vamos a verlo. Vamos a ver. En principio está pensado para plazas estables, para plazas estructurales. Pero, porque si no ya me imagino yo el rollito. No me pone, es que no, aquí no hay ninguna vinculación a la capacidad estructural del área. Sí, pero cuando se contrata un profesor dentro de la Universidad de La Coruña, se contrata por la vía. Es que vamos a ver, he dicho claramente que estos programas están separados de la otra y por lo tanto los otros, los que están contratados por necesidades docentes, son los que van a poder optar a esta. Por lo tanto ya tenemos una garantía de los que van a poder optar, ya dejan, en el momento que optan, ya dejan su docencia y ya pasa a estar ocupada por esta. Por lo tanto ya no van a competir, van a ser una docencia estructural, que son 240 horas en caso de un interino de sustitución, que pasa a ser desempeñada por un interino de sustitución, que pasa a ser desempeñada por un contratado doctor. La persona es la misma, deja vacante una plaza y pasa para... ¿Cómo que no? No, porque yo lo que digo es en la casuística en la que una persona que está acreditada titular de universidad que viene de fuera se puede cubrir una baja por maternidad. Pero es que las bajas por maternidad son bajas no estructurales. Son plazas no estructurales, que es lo que estoy diciendo. Entonces ya lo iremos viendo en ese caso. Repito, bajas por maternidad podemos tener... O una baja por IT. 4 o 5. Bueno, pero habrá que ver cómo es la plaza y cómo son las plazas correspondientes. De todas formas, este programa es la primera vez que lo ponemos en marcha. Por lo tanto, este programa, y es para el 18-19, irá evolucionando, irá viendo los problemas que están surgiendo. Y a partir de ahí iremos viendo cómo los ponemos. Pero... repito, es decir, sacar una normativa en base a las excepciones nos lleva a la melancolía, porque nos va a querer generar una normativa tan farragosa que va a ser complicadísimo. Tenemos una COAP, tenemos una comisión académica que es la que valorará en cada momento cuáles son las plazas y se verá en cada momento la decisión que se toma por cada una. Ahora, yo entiendo que tiene que ser plazas estructurales, no plazas coyunturales, ni plazas de bajas por IT, pero lo entiendo yo ahora aquí, ¿eh? Son brevemente o que ven a Consello de Goberno, tal como se nos explicou outro día na COAP, é o programa. Faltan as convocatorias, sobre todo en relación con o DDD, dado que había certas reticencias por parte de representantes sindicales en relación a como se debían establecer os criterios que permitisen facer a selección de prazas, o que se acordou e está aquí recollido na parte final do documento, é que eses criterios onde se fixarían e se establecerían porcentaxes que ponderarían canto conta cada un dos criterios, e aí vai incluída tamén unha prelación, pero depende de como se pondere, afectará máis ou menos o resultado final. E iso irá na convocatoria logo de que se negocie coa representación sindical e que tamén haxa acordo dentro da COAP a respecto da convocatoria. Sobre a modalidade A en relación coa intervención anterior, pareceme que sería relativamente sinxelo especificar, se non aquí,
si na convocatoria, se se permite, que tanto no caso das plazas de CIS como nas plazas de asociado, que se está falando de dedicacións a tempo completo. Asociado non. Bueno, asociado de docencia, de plaza estructural. Sí, de plaza estructural, non poñer unha dedicación en relación a persoa que opta, non? Nese caso, porque efectivamente casuísticas pode haber infinitas, pero non é de desconsiderar a observación que acaba de facer a profesora María José Martín, non? Vai a ser que se produza unha carambola dese tipo e acabemos tendo que seleccionar pois nun ámbito que tampouco é extremadamente preciso caso esa contratación. Eu entendo que o programa, pero é unha opinión miña. Hai moitos mecanismos, como decía ela, incluso con un tempo determinado de contratación ou de vinculación coa universidade para facelo. Pero entendo que isto se trata de persoal que está aquí en plazas estructurais. Plazas estructurais non estables. Por lo tanto, que se le dá a vía de estabilización. Sí, Sonia Souto. A mí tamén, quero decir que están os programas de captación de talento e evidentemente hai que dar un vehículo que permita estabilizar a estas persoas que se atraen hacia o DC para que aporten básicamente todo su potencial investigador dentro de la propia universidad. Claro, al ver pues, todos estos programas, yo entiendo que casi todos estos programas, cuando una persona entra en un programa postdoctoral, con la tierra, normalmente ya lo hace dentro de un departamento vinculado a un determinado área. La situación en la que esto no se da, y no es así, es en el caso de los INTALE, que llegan captados, pero que llegan, digamos, en base a la investigación que están desarrollando, pero llegan sin un marco departamental en el que encuadrarse. Entonces, quizás aquí la fase previa también es interesante de analizarla, es decir, porque en el momento en que ya están en un área, en un departamento, se presupone que la convocatoria se hará dentro del área de departamento en el que están desarrollando su actividad, aunque haya una selección después entre las diferentes áreas para ver cuál es más competitivo, pero ya todos están encuadrados. Sin embargo, en el caso de los INTALE no es así. Entonces, el circuito que un INTALE sigue al llegar a esta universidad es analizar los grupos de investigación que hay en la propia universidad para buscar las afinidades en base a lo que él tiene y solicitar incorporarse a esos grupos. Esos grupos están vinculados a unos departamentos y unas áreas de conocimiento y entonces por esa afinidad buscan y solicitan la incorporación en esos departamentos y de conocimiento. Yo hablo por experiencia en el departamento que dirijo, que este año pues, hubo una solicitud de una becaria en Talent y que encontró su encuadre en un grupo de investigación que trabaja sobre terapia regenerativa en el cartílago articular, que está en el departamento, en el área de anatomía y embriología humana. Y dentro de ese área hubo debate inicial, porque claro, el área tiene una vertebración en base a su capacidad docente, está perfectamente constituida y vertebrada, y la capacidad docente es la que tiene, justifica esa capacidad docente los contratos de muchos contratados doctores, pero también de asociados, que llevan años vinculados a esas áreas y que por tanto la llegada de talento, cuando la ven dentro de su propia área, les produce cuando menos inquietud. Yo creo que aquí esto se trata de atenuar, diciendo que no contabilizan aspectos de capacidad docente, pero hay que entender también que a veces el becario en Talent tiene un encuadre difícil en la docencia del área. Es decir, potencialmente en el grupo de investigación tiene toda la aportación porque es para lo que se buscó, pero en la docencia del área, a lo mejor, dentro de las materias de grado que tiene que impartir, ni siquiera tiene encuadre. Es decir, no tiene perfil. Entonces, yo creo que hay que reflexionar también sobre esa fase inicial del encuadre del INTALE dentro del área del departamento y que el circuito de acceso sea otro para ellos, que no tengan que andar entrevistándose como anduvo la INTALE, entrevistándose con un director, con otro, pidiendo docencia porque lo quieren para acreditarse. Y después, una vez que está, pues evidentemente el programa, yo entiendo que sale dentro del área donde está desarrollando esta actividad, tratando de garantizar la estabilidad del resto del profesorado, de plantilla del profesorado, porque hay asociados que llevan 10 años, claro, llega un INTALE nuevo que va a contratar doctor que son 240 horas y dirá, bueno, yo mi docencia de 180 horas que llevo 10 años, 15 defendiendo aquí, ¿dónde va a quedar? ¿No? Entonces yo creo que esa es un poco la preocupación
que puede estar generando, esa tensión que hay entre la parte de investigación y de docencia. Ellos son potencialmente investigadores y es lo que aportan. Sí, pero son tan potencialmente investigadores como debemos de ser todos los profesores universitarios, que en este momento somos todos investigadores. Por lo tanto... es una reflexión. Sí, una reflexión que además es muy generalizada y muy correcta. Pero yo lo vuelvo al revés. Es decir, los que tenemos que empezar a pensar no es cómo diseñamos el programa InTalent para que se ajuste a esa situación, sino cómo cambiamos la mentalidad de nuestro profesorado para que pensar que una universidad como la Universidad de La Coruña, que tiene 1.400 profesores distribuidos en muchas áreas de conocimiento, no es capaz de absorber a 2 al año. A 2. Estamos hablando de 2. Que vienen con unos currículos magníficos, que tienen capacidad de potenciar enormemente los grupos de investigación en los que se introduzcan. Y por lo tanto, si después estamos pidiendo una universidad que no sé qué, que ranking, que ingresos, que tal, que referencia, que internacional, lo tendremos que hacer con buen profesorado y lo tendremos que hacer con buena plantilla y lo tendremos que hacer de forma que garanticemos los derechos de los que están dentro, pero sobre todo captemos buen profesorado y buenos investigadores, porque es lo que nos va a dar la referencia. Y por lo tanto, yo creo que esto, las áreas lo tienen que ver no como una amenaza, sino como una gran oportunidad de potenciar grupos de investigación y de la cual se van a beneficiar también los asociados que están en esos departamentos, porque se van a beneficiar de mejores condiciones, se van a beneficiar de que se van a poder conseguir proyectos de investigación, se van a beneficiar de todas esas cuestiones. Por lo tanto, como institución, todos tenemos que pensar y ya se me fue porque me despistaste ahora. Como institución tenemos que pensar que todos tenemos que colaborar en ese tipo de cuestiones y por lo tanto dejarnos de determinadas cuestiones. No hay ningún asociado, excepto en los casos en que se ha producido un descenso bestial del número de alumnos y por lo tanto ha habido un descenso enorme de necesidades docentes, no hay ningún asociado que se haya dejado fuera por esas razones. Por lo tanto, ese tipo de cuestiones las podremos ver. Ya se ve ahora en el programa que claramente se separa para que... Pero esta sensación de que si va a venir una persona que trae un currículum excepcional, que ha estado 5 años, 4 años, 3 años, que son los que han estado fuera de las universidades españolas, que se han trabajado, que han investigado en universidades internacionales, que es un riesgo y que es una amenaza para los que estamos dentro, entonces ¿en qué universidad estamos? ¿En qué universidad estamos? Es decir, lo tenemos... No, Sonia, yo no entiendo... No sé transmitir esa idea. Sí, ya lo sé. Si se pero... transmitió esa idea de lo que dije, yo no era lo que quería decir. No, pero yo... ahora estoy yo... Además, no somos sospechosos de no haber recibido el InTalent con... No, pero no estoy hablando de ti. Bueno, yo procuro, cando falo, procuro falar en xeral, non falar de fulanito ou menganito. Pero este é un comentario que me chegou por na propia mesa sindical. Na mesa sindical, que son os representantes dos traballadores, ese era realmente o tema. Era para que poñemos este programa. Porque ten que vir todo por necesidades docentes. Non hai ninguna sola necesidade docente razonable que non sea atendida en esta universidade. Repito, razonable. E se están tomando moitas medidas para manter profesorado que en sentido estricto podíamos decir que non é necesario e o estamos mantendo. Por lo tanto, de eso non somos sospechosos. Por lo tanto, se temos un programa que nos vai a incorporar, repito, 2 personas ao ano de áreas tan diversas como a socioloxía, a bioloxía, a ciencias biomédicas, a filoloxía, tan dispersas como esas, que veñen cuns currículos extraordinarios e que tiñan que estar os grupos de investigación dicindo ven conmigo. E igual que os cajales, tiñamos que estar como locos buscando cajales e dicindo ven para aquí que eu teño este programa e me meto. Porque ademais, en este caso concreto, é unha forma de incrementar plantilla unido ás necesidades docentes. E, por lo tanto, todo eso é o que temos que transmitir. Non temos que transmitir a ver como modificamos o programa InTalent, sino temos que transmitir como somos capaces de aproveitar non o InTalent destes 3 anos, sino a ser posible un InTalent maior. Porque, repito, todas as universidades están como locas para intentar conseguir un programa similar.
un programa similar a este. E, por sorte, o temos nós. Aproveitémoslo. E intentamos, a través destes debates, facer ese necesario cambio de mentalidade. De verdade, temos que facer o cambio de mentalidade. Non vamos a ser competencia absolutamente de nada. Vamos a enriquecer os grupos de investigación. Xa me gustaría a mí que dentro do Intalen seleccionaran un microbiólogo, pero non me seleccionan ningún microbiólogo. Que lle vamos a facer? Porque me encantaría. Me encantaría. Sí, gracias. Eu tiña un breve comentario e solicitar unha cuestión de interpretación para ver se entendo correctamente. O comentario é que no título do apartado B a mí me parece que propone máis un programa de retención que de captación, pero bueno, xuicio do equipo de goberno que non propón. Para mí o que se está proponendo aquí un programa de retención de talento máis que de captación. Sí, o programa se chama captación e estabilización. Vale. A cuestión de aclaración a quería facer sobre o punto 2, cando di que se adjudicará unha praza horaria de coñecemento. Eso se refire a cada vez que se convoque ou se refire a que se refire? A cada vez que se convoque. Era o que quería saber. Repetir o horario. Sí, solo quería saber exactamente a que se refire. Repito que temos a sorte que prácticamente todas as plazas de Intalen e todas as plazas que temos de Ramón e Cajal, de todas, non, por certo, non o mesmo que sucedeu, e iso teño que decir. Mira como o reitor Meleame. No caso dos Ramón, dos Parga Pontal, que si hubo unha acumulación que me resulta moi curioso, que eso sí que é para un motivo de debate, de reflexión. No momento do programa Parga Pontal prácticamente se acumularon en 3 ou 4 áreas todos os Parga Pontales e curiosamente en aquel momento era un objetivo para todas as organizacións sindicales a estabilización dese profesorado, independentemente de que hubiera docencia ou non hubiera docencia. E agora, en este momento, que temos un programa moito máis pequeno, moito menos xente, máis espallada, pois entón hai reticencias a este proceso. Co cal, ti como estás como representante dos traballadores, é unha cuestión, porque claro, aquí podo falar, en outros foros non podo falar. Entón, tamén é un acto de reflexión, porque en aquel caso que sí que distorsionou enormemente as plantillas, porque distorsionou enormemente as plantillas de determinadas áreas en determinados centros, que todavía estamos pagando esta distorsión desas plantillas, en aquel momento era causas belli. En este momento resulta que non. Pa que? Non vamos a... Os temos aí. Que non deixa de ser curioso. Pero a idea é que se distribuyan... Por que e como se están distribuindo? Ahora é a miña pregunta. Gracias. Por alusiones. Alfonso Castro. Para vos, non? Sí. Alfonso Castro. Bueno, a situación no Parga Pontal era moi diferente da que sucede neste caso. No Parga Pontal estábamos falando de casos de xente que levaba certo tempo na universidade, que incluso les habían renovado as becas, que de repente non se les iba a proceder a renovación desas becas, e incluso era xente que estaba integrada no que eran nos grupos de investigación do DC, tiñan unha produción, incluso os deles estaban acreditados a plazas. É dicir, este é un programa novo, que se pretende, tendo eu, polo que estive no outro día, que tamén se acrediten, se incorpore, e finalmente acaben sendo parte do productivo da universidade. Aqueles eran parte productiva da universidade, e foi unha situación bastante restrictiva naquele momento do asunto. Entón, a situación de que eres Parga Pontal, pero sin talento é unha situación bastante diferente. Mira, sabes o problema? O problema é que os estades centrando no programa Intalen. O programa figuran 7 programas distintos, do cal un deles é o Intalen. Pero están o Marie Curie, están o Juan de la Cierva, está o feito de ser investigador en proxectos europeos, que xente que está aquí. No caso dos Parga Pontal, en algúns casos eran Pargas Pontal que viñan con compromiso de estabilidade e outros que non viñan con compromiso de estabilidade. Esta universidade estabilizou a casi todos non, casi todos. Pero en ese momento viñan absolutamente sin ningún tipo de restricción. Era o grupo de investigación que solicitaba e non necesariamente estaban integrados. Se integraban no momento de ter a beca Parga Pontal. E aquí tamén, porque os Intalen van a estar 3 anos aquí. Van a estar 3 anos traballando e veñen con un currículum xa de fora da Universidade da Coruña.
Os Parque Pondal, a maioría, eran xente da propia Universidade da Coruña que saliu fora un poquinho e volveu. Sí, pero analiza os currículos. Por lo tanto, creo que non é unha cuestión baladí o feito do cambio de consideración. Cando eu creo que o que temos que ver é que aportan á universidade, que aportan como calidade desde o punto de vista de mellora da investigación, que aportan como calidade desde o punto de vista de supoñer unha modificación na situación casi interna dos grupos de investigación e, por lo tanto, aproveitemos esa oportunidade e aproveitemos libremente. Eu podo entender que desde o punto de vista do profesorado se dixera que non afecten aos dereitos dos que están. Aquí está posto blanco sobre negro, que non afecta os dereitos dos que están. Pero de aí a que este tipo de cuestións, me parece, e repito, os está descentrando única e exclusivamente no programa Intale, e non é só do programa Intale. Bueno, simplemente aclarar que na mesa sindical tamén se falou, se centrou o debate no Intale, é dicir que a mesa sindical non se negou a falar con eles nin a súa estabilización, o que sí se considerou que debería de producirse nun marco moi definido debido á situación actual que hai respecto a todas as plazas, tasa de reposición, marco presupuestario, etc. Pero non se negou a mesa sindical. Pero vamos a ver, perdona de que teña este debate contigo porque, repito, vamos a ver. Respecto á política de profesorado que fai esta universidade, creo que queixas poucas. De dotación de cubrir as necesidades docentes cando hai necesidades docentes, de programas de estabilización. Acabamos de aprobar 20 axudantías. O ano pasado se aprobaron outras 20 axudantías. De programas de promoción. Se acaba de aprobar este ano unha oferta pública de 53 plazas entre titulares, contratados doutores e catedráticos. Se ten previsto unha promoción de cerca de 50 plazas para o ano que ven. Todos os axudantes doctores que rematan plaza na Universidade da Coruña teñen, hasta ahora, tardaban entre 6 meses, un ano, en ter a súa plaza de contratado doutor. Ahora, no momento en que rematan a plaza de axudantía, xa pasan a ser contratados doutores interinos. Inmediatamente, ao día seguinte. Poucas problemas temos de estabilización e de promoción da Universidade da Coruña. Por lo tanto, non toda a representación pensa así. Non toda a representación. Por suposto, eu tamén podo pensar que o día ten 25 horas, pero ten 24. Eu me remito aos datos. Bueno, sí, salvo o pasado, pois teño un día dos exemplos duro. Pero quero decir, cando estuvemos en unha situación complicada desde o punto de vista, estamos aproveitando ao máximo as posibilidades que teñen de RPT, tanto nos PDIs como nos PAS, ao máximo que temos. Temos unha plantilla que eu creo que somos, entre outras cosas, iba a decir a envidia, pero non, somos o exemplo nos que se queren ver na xestión do PDI, no que se queren ver as outras dúas universidades do sistema universitario de Galicia. Vale? Tanto desde o punto de vista de accións como desde o punto de vista de negociación. Por lo tanto, creo que no tema de plantilla e de xestión da plantilla do profesorado non hai moitas dúbidas. Aquí, cando se crea unha titulación e hai necesidades docentes, como acabamos de aprobar, se dotan de plazas de necesidades docentes. Non se lle dice ao coordinador, hai tes 300 horas, apáñate para poñer o máster en marcha. Non se lle dice eso. Entran en POD. Temos unha dedicación de profesorado efectiva, non sobre o papel. Efectiva. E, por lo tanto, creo que poucas queixas sobre a xestión da plantilla e a promoción do profesorado e da estabilización do profesorado da Universidade da Coruña. Vale? Porque nós, o ano pasado, sacamos 23 cátedras, por poñer un exemplo. A Universidade de Santiago sacou 20. E nós 23. A Universidade de Santiago ten 180 acreditados a catedráticos. Nós temos, neste momento, sobre 30. E, aún así, sacamos 23. Por lo tanto, pouco que decir. Estamos poñendo unha política, claramente, de estabilización dos contratados doutores a titulares de universidade. E, ao mesmo tempo, estamos estabilizando todos os axudantes. Todos os axudantes que rematan. Todos.
Sobre isto? Sobre lo que acabo de decir eu ou sobre o documento? Sobre o que acabas de decir tú e sobre o documento. No, sobre o documento solo, o que acabo de decir eu non. Bueno, pues es igual, agora comentar. Porque falaba co representante dos traballadores, ti eres representante do claustro. Sí, pero tamén iso é representante. No, aquí estás como representante do Bueno, en claustro. cualquier caso voy a hablar por mí. Que me represento como a mí mismo. Yo no sé a lo que vienen los demás aquí. Yo, desde luego, nunca he venido aquí a quejarme. Ni de lo que hacéis vosotros, ni de lo que haga ningún compañero. Si venimos aquí, yo creo que es con la intención de mejorarlo. Y esa es la única, digamos, intención que a mí me mueve. Si con mi opinión se puede mejorar algo, pues mejor. Yo lo único que echo de menos, y quería hacer también una pregunta, es quizás a lo mejor una mejor planificación de dónde metemos a los Sintali en general. Porque a lo mejor es que no es lo más adecuado si solo vienen dos, que no es que yo no quiera que vengan, sino todo lo contrario. Pero si solo vienen dos, a lo mejor no es lo más adecuado que vengan a un sitio donde ya estéis catedráticos. A lo mejor. ¿Por qué? No sé, a lo mejor, es una pregunta. Dice, yo voy a dejar mi pregunta, después cada uno que se conteste como quiera. Entonces, a lo mejor resulta que hay, pues sí que hay áreas o cosas que se están poniendo en marcha, tal, donde se podría potenciar más. Es un comentario, no lo digo como sea que esto sea malo, sino que es un comentario que creo que a lo mejor podría mejorar, tener una estrategia más, a lo mejor de potenciar inicialmente pues, cosas que están más desvalidas o vinculaciones nuevas o cosas que se quieren, que están digamos más cojitas que áreas en las que ya hay pues, una serie de conocimiento acreditado. Entonces, pues eso es un comentario. Y después, estamos centrándonos en los Sintali y una pregunta, es que no lo sé. ¿Estas plazas que salen ahora, para qué perfil salen? ¿Son 3 Sintali? ¿Son 2 Sintali? ¿Es un Sintali? ¿No es ninguno? Pero es que no salen con perfil. No, digo las que salen este año. No dice que van a salir 2 o 3 este año. Esas dos salen con el perfil y están ahí en todos los programas que participan. No hay perfil. Es que, ¿por qué lo centráis en el Intali? El Intali es uno que está... No salen por áreas, salen en función de los solicitantes. Las ayudantías salen por áreas. No, ¿Ha salido por áreas las no, ayudantías? pero en función de los solicitantes... No, vamos a ver, pero ¿los solicitantes ya son unos o son...? Los solicitantes son los que haya. Los de este año, digo. Pero es que no, son los que... No, ya preguntaré otra manera porque me estoy... No, me deixas aclarar un pouco o tema. ¿De qué área son los Sintali que podrían concorrer a esta convocatoria? Es que en esta primera convocatoria, pero va a haber más gente que los Sintali. Realmente o objetivo é ter un documento que posibilita a estabilización do Sintalen, pero a verdade é que os Sintalen, se son ben seleccionados, como parece que están sendo, casi non van necesitar este documento, porque pois unha que lle tocaría ahora a estabilización pois foi finalista dunha starting grant, conseguiu ademais unha axuda do Ministerio que casi se autofinanciaría con eso, e se consigo starting grant, que eu espero que presentou ahora na segunda convocatoria, quedou aí no límite ao ano anterior, se consiga starting grant, pois non vai a pedir unha praza, ou pedirá unha praza despois da starting grant, posiblemente de catedrático, porque quero dicir que xa vai ter 5 anos que se autofinancia coa axuda da... que era o objetivo do Sintalen, era buscar perfiles que poderan captar startings e proxectos maiores. De feito, as 3 áreas nas que se seleccionan son as 3 áreas nas que Europa define a ciencia, ¿no? Ciencias sociales e humanidades, por eso pasa sempre que hai alguén desa área, porque a verdad que hai currículos moi bons aí, enxeñería física e química e outra ciencias biolóxicas, digamos, biosanitarias. Desas 3 persoas, desas 3 áreas se buscan sempre 3 evaluadores externos de referencia que tamén son evaluadores do ERC, que non é nada fácil, iso que é o máis complicado de todo este proceso. Neste caso coincidiu en 3 mulleres, pero a verdade é que non se busca tampouco ningún tema de xénero, senón que se buscan perfiles de currículum e coincidiron así, e a verse tivemos tamén, invitamos ao representante sindical, creo que é máis moi... bueno, esas evaluacións aprendes un moito, non sei se Alfonso coincide comigo, porque hai xente moi experta en avaliar currículos brillantes e, bueno, creo que a selección que non vai dar problema, pero curiosamente me dá a impresión que os Sintalen van a ser menos beneficiados porque eles mismos van a conseguir como se está pasando, ¿no? Pero hai que ter algo que digas, estás aquí 3 anos e logo a universidade se vai encargar de sacar unha plaza competitiva que pode ganar pois calquera que este nas mesmas condicións ou noutras, porque tamén estamos nese tema de intentar seguir ese selo europeo que aí tamén se fai referencia, ¿no? de
da Open aberto e demais para as prazas, o cal van a competir. E que se quixera vincular ao Intalen directamente se pondría vinculado ao Intalen, pero non está vinculado ao Intalen, está vinculado a máis cousas, que dá casualidade que hai dúas plazas e no Intalen se sacan cada ano dúas, bueno, pero está aberto a máis. Por lo tanto, en ningún caso está vinculado única e exclusivamente ao Intalen. Está vinculado ao feito de que nós temos que ter unha vía que xente que participe en programas competitivos públicos ou da Universidade da Coruña teñan acceso. Ese é o objetivo do programa. Nada máis. E dentro desos están, pero está o RC, está o Ramón Cajal, perdón, o Marie Curie, está o Juan de la Cierva, está o ser investigador de un proxecto europeo, que creo que eso é un mérito importante, está o ser un postdoc. Por lo tanto, están todos aí. Están todos aí. E cada un é tal. E eso, repito, ese é o objetivo. Que agora temos un programa en Talen, sí, moi ben. A mí se o programa en Talen me permite o Ministerio que podan ir a unha acreditación I3, que é o que pretendíamos, xa estaba, porque os meto pola vía dos Cajales. Xa libero o Intalen de aquí. Eu simplemente quero ter unha vía de que esa xente que ven á Universidade da Coruña, con calquera deses programas, que creo que son programas contrastados, teñan posibilidade de acceder en algún momento á Universidade da Coruña. Que en este momento non o temos. Non o temos. E respecto á selección de áreas, é que creo que o programa Intalen non debe de ter nada máis que o que decía o vicerrector. 3 grandes ramas de coñecemento. Porque o tema das áreas, que nós aquí estamos tan acostumbrados, é un tema docente, única e exclusivamente docente. Porque a investigación se basa en grupos de investigación, en grandes áreas de investigación, non en áreas de coñecemento. No. O que pasa que despois, como cando os queremos sacar despois a ser profesores PDI, é cando os temos que vincular. Pero eu quero recordar que as áreas de coñecemento como tal, dentro do Ministerio, desaparecen como tales, porque incluso nas titulacións non aparecen áreas. Non aparecen as áreas de coñecemento. Por lo tanto, creo que é unha normativa que temos, non aparecen áreas de coñecemento nas titulacións. Non, tives unha memoria de verificación e non aparece a área de coñecemento por ningún lado. Non aparece a área. Por qué? Porque están consideradas que non existen áreas desde o punto de vista das titulacións. Pero despois todos nos empeñamos en área de coñecemento, ou el corralito este que tenemos cada un de nosotros. Excepto cando as áreas son tal, entón xa queremos que se compartimenten. Pero a investigación, a base da investigación é nos grupos de investigación. E, por lo tanto, aí creo que debemos de ser abertos. E se hai posibilidade de abrir e que veña a xente que teña bo currículum, e se ten bo currículum xa lle buscaremos o acomodo dentro da universidade, porque son xente que formará o propio grupo de investigación e empezará a traballar. Bueno, ok, vamos. Entón, chegamos ao final. Alguna cuestión, queres votación? Alguén quere absterse? Votar en contra? Bueno, entón entendo que se aproba por unanimidade. Ben, pasemos ao seguinte punto do orden do día. Sección departamental. Señor secretario xeral. Sí, tamén por ausencia justificada do... Aquí está. Pois teñen tamén no repositorio a solicitude do Departamento de Humanidades. Entendemos que non se marco regado, é dicir, a solicitude cumpre os requisitos establecidos no regulamento marco de... Teñen... Sí, dicía que teñen no repositorio a solicitude formulada polo Departamento de Humanidades, unha solicitude que cumpre cos requisitos establecidos para a constitución de seccións departamentais no regulamento marco de departamentos. Nese sentido, a proposta é a aprobación. Sabemos que non temos marxe para non facelo. Mais nada. Alguna cuestión ao respecto? Non? Ben, entón, entendo que se aproba a sección departamental. Seguinte punto do día, a evaluación do plan de igualdade da UDC. Vicerrectora?
Reitor, bo día de novo. Bueno, teñen o seu dispor na documentación do Consello de Goberno a variación do primeiro plan de igualdade da Universidade da Coruña, que corresponde ao período 2013-17, xunto co anexo que recolle a prórroga que se fixo de dito plan para o ano 2018. Este primeiro plan de igualdade foi elaborado por unha comisión creada para dito fin, constituído polo Consello Asesor da Oficina de Igualdade de Xénero e representantes da Xerencia, das Xuntas de Persoal e dos comités de empresa de PDI e de PAS. E foi aprobado na sesión do Consello de Goberno do 26 de novembro do ano 2013. Con este plan pretendíase dar resposta ao noso compromiso ético que tiñamos adquirido, senón tamén a obriga legal recollida na ampla normativa existente en materia de igualdade. Este primeiro plan de igualdade propón fundamentalmente obxectivos e medidas tendentes a mellorar a presenza equilibrada de mulleres e homes na Universidade da Coruña e erradicar a desigualdade nos distintos ámbitos. E basease en 5 eixos de actuación especificados en 46 medidas. A execución do plan de igualdade é, se o viron, en termos xerais satisfactoria, pero podería ser reforzada con incremento de recursos, non só de carácter económico, xa que se detecta a necesidade de contar con persoal que teña formación específica en materia de igualdade. Nos anexos 1 e 2 se presenta o grado de desenvolvemento destas medidas, das que preto do 80% foron realizadas ou están en proceso de realización. Penso que debemos de sentirnos moderadamente satisfeitos do camiño percorrido ao longo destes anos, grazas ao compromiso mostrado pola dirección da Oficina de Igualdade, persoa da súa directora, o profesorado, os pais e pais de moitos centros, departamentos e servizos, e tamén o alto interese detectado entre a comunidade universitaria para recibir formación en xénero. Con todo isto, pensamos que dende a Universidade da Coruña estase a transmitir á sociedade unha imaxe de institución comprometida coa igualdade. Alguna cuestión ao respecto, algún comentario? Isto entendo que non se aproba, que é unha presentación do resultado da variación, e, por lo tanto, o Consello de Goberno se dá por informado deste plan. Chegamos ao último punto, que é robo e preguntas. Colocaste unha aclaración? Sí. É unha aclaración breve sobre o informe que presentei cando falei da reunión que cando falei antes no meu informe da reunión que se vai manter mañán co secretario xeral de Universidades, as titulacións afectadas son as que recibiron o informe dos avaliadores externos, vale, dos expertos. Estas titulacións, as que están convocadas para a reunión de mañán, comunicación audiovisual, bioloxía, enfermaría, química, dereito, informática e AD. Esas por un lado, porque esas son titulacións con alta, o sea, con demanda, vale? E logo tamén por outro lado está a Enxeñería Civil da USC, Enxeñería de Obras Públicas da UDC, vale? Entón, as que non recibiron eses informes non están convocadas. Sei que se estaba tamén, por eso fago esa precisión, a traballar con titulacións de infantil e de primaria, non? Pero, pois, me imagino que serán convocados os decanos outro día, mas esas tarefas están moito máis avanzadas que neste caso, vale? Só esa precisión. Gracias. Vale, moitas gracias. Entón, rogos e preguntas. Nada máis? Bueno, Xosé Portela. Ben, informou o señor Reitor no seu informe, para a redundancia, de que da apertura da residencia universitaria. Ben, a cuestión a sinalar nesta residencia que entendemos que é un servicio máis da universidade e, polo tanto, debe estar dotado do persoal necesario para o seu desenvolvemento. Consideramos que o persoal, o sea, esta función é unha función estrutural, o sea, que a Universidade vai se dotar dun servizo máis e, polo tanto, compre
que este persoal que desenvolva as súas funcións nesta residencia sea persoal propio da institución. Sabemos que a Universidade optou pola externalización do servicio, que agora mesmo quen se ocupa en concreto do servicio a desenvolver nese centro é unha empresa de seguridade que exerce as funcións aí de auxiliares de servicio e de atención ás necesidades do propio centro. Reclamamos da universidade pois que se reconduzca esa circunstancia e se contrate persoal propio para o exercicio desas labores. Despois, desde o noso colectivo que entendemos que as labores do xerente son grandes. Está agora mesmo involucrado na implantación da lei de contratos, que é un exercicio que o absorbe, sabemos, por propia xestión e demais, pero entendemos que se debe involucrar máis na xestión de persoal, que é unha das súas labores como xefe de persoal. Entendemos que tuvemos, polo menos, agora unha etapa de stand-by nesa función e reclamamos unha maior implicación nas labores de xefatura de persoal do señor xerente. Despois, a nivel institucional, temos coñecemento de que na suite esta Office 365, pola que se optou a nivel institucional, pois cada usuario, cada persona que está como usuaria dentro deste Office, da ofimática, do corpo este ofimático, do servicio este ofimático, ten a posibilidade de instalar 5 Office, 5 programas, Office enténdese que en 5 ordenadores diferentes. Polo que non sabemos, a xestión destas instalacións ten un custo anual para a universidade entre 40 e 50 euros. Nunha institución de pouco persoal, pois eso non tería unha relevancia importante, pero o señor reitor acaba de dicir que hai 1.400 profesores, ao redor de 1.400, somos ao redor de 800 PAS, multipliquen por 50 ese custo. Isto que estou dicindo non é nada constatado, é polo que temos noticias que nos se derivan das conversas que temos con compañeiros. Para ter un coñecemento exacto do acordo ou do contrato que se asinou con Microsoft, eu entendo que se nos debería proporcionar como mínimo os membros deste Consello de Goberno para saber exactamente en que circunstancias nos movemos, tanto económicas como de cesión de datos persoais que se está realizando con esta empresa, que non deixa de ser unha empresa privada que xestionará os datos e xestionará tamén o diñeiro en beneficio particular. Entón, dada a indefinición, polo menos que se está constatando nas circunstancias que levaron a asinatura deste contrato, eu entendo que os membros do Consello de Goberno deberíamos ter acceso como mínimo a él. Iso por outro lado. Despois, tamén a nivel de información, digamos, pública polos medios de comunicación, sinálase que a Conferencia de Rectores, a CRUE, cedeu a xestión dun programiña para móviles sobre das universidades públicas, nas que, ao mesmo tempo, sin ningunha contraprestación, a empresa, o Banco de Santander, que é a empresa que tenga esta aplicación, pois podería ter acceso
a información importante sobre todos os membros da comunidade universitaria. Entón, eu sei que, polo menos polas informacións que se derivan do que aparece públicamente, non todas as universidades accederon a esta cambalache, por así decirlo. Entón, quería saber se a Universidade da Coruña vai entrar dentro da dinámica deste acordo entre CRUE e Banco Santander ou non. Nada máis. Andrés. Sí, Andrés Piñón, es un ruego sobre la migración de cuentas institucionales a Office, porque, como saben, ha habido un concurso de traslados en el PAS. La solicitud de alta en las cuentas institucionales se hizo en febrero, después fue el concurso, y desde el día 15 pues, hay muchas cuentas institucionales a las que no se puede acceder porque cambió la persona que estaba en ese puesto. Entonces, es el ruego de que se agilice lo más posible ese trámite. Vale. Eu quería mencionar que as convocatorias de consolidación ainda teñen facturas sin tramitar debido ao atasco que hai no servicio de intervención. A última comisión de validación foi o día 26, entón rogo que se atendan todos os gastos que non puideron entrar na comisión do día 26 debido a que o servicio de intervención di que precisa cando menos 48 horas para ese trámite. Entón, simplemente rogo, efectivamente creo que así se vai facer, xa o falei coa vicexerenta, pero en calquera caso que desde os servicios centrais estén pendientes de toda a tramitación que hai das convocatorias de consolidación que pechen o prazo agora a fin de mes. Bien. María José. Sí, de José Martín, de Ingeniería de Computadores. Mi pregunta es sobre el Turnitin, que vi que ya se ha facilitado el acceso a algunos miembros de PDI, bueno, los que tienen algo que tiene que ver con tesis, de gestión de tesis y tal. Y mi pregunta es si se va a dar acceso a todo el PDI en general, ¿no? Porque nos parece una herramienta bastante útil. Y si hay previsto que podamos acceder a Sani. Sí, yo tengo dos consideraciones. La primera es hacia gerencia, porque tengo entendido, y me podrá corregir si no es así, que cuando hay una baja del PDI, pues el profesor tramita la baja en personal y es el propio profesor el que está obligado a notificar la baja en el centro y en el departamento al que pertenece. Entonces, yo quería ver si sería posible que desde la gerencia, desde el servicio de PDI, igual que se nos notifica el alta cuando un profesor está contratado, si podrían, en el momento que reciben la notificación de la baja, dar traslado al centro y al departamento de la empresa, porque no es inusual encontrarnos con la situación de que un profesor está de baja y, bueno, por desconocimiento, a pesar de que se mandan las instrucciones para que las lean y las cumplan, pero bueno, no es inusual que te encuentres de repente a los 3 meses y te enteres de que un profesor está de baja, y con alguien que lo está cubriendo, y entonces yo creo que eso, si en el momento que necesitan la baja en el servicio de PDI, los mandas en una copia directa a los departamentos y centros, pues facilitaría mucho la gestión. Eso por un lado. Por otro lado, quería pedir al sector, si me podría un poco ilustrar, ¿no?, en un tema más que nada por curiosidad, y es el hecho de que las sesiones del Consejo de Gobierno pues estén accesibles en abierto, ¿no? Porque bueno, yo es algo que desconocía y ahora las vi, ¿no?, mandaron el enlace entre YouTube y la sesión completa, entonces a mí eso me generó muchas preguntas sobre los temas que se tratan aquí, esa accesibilidad que hay, si pueden haber temas que traten sobre terceras personas o sobre aspectos determinados. Bueno, si eso podría tener alguna cárcel, legalmente cómo está esto contemplado, que me imagino que lo habrán consultado en términos de asesoría jurídica, pero en unos tiempos donde todo se controla tanto y todo hay que dar tanto permiso, de repente pues esto es una sesión del Consejo de Gobierno que no es pública, las sesiones no son públicas, el acta sí que es
después accesible a todo el mundo y la puede pedir. Entonces yo veo que está, pues, por ejemplo, la sesión pasada estaba ya accesible a todo el mundo y lo hemos aprobado aquí el acta, ¿no? Formalmente. Entonces, bueno, pero reconozco que es por una ignorancia mía y que agradecería que informasen sobre este tema simplemente para conocer. Vale. Señor Xerente, sobre el tema de... Sí. ¿La residencia? La residencia, sí, efectivamente, por mor das circunstancias da posta en funcionamento e dos coñecementos das datas desa posta en funcionamento, pois a Universidade optou, bueno, e tamén polas peculiaridades do servizo que se está a prestar polas persoas que están ali traballando, porque son traballos a quenda de día e de noite, bueno, optouse dun xeito provisorio por, efectivamente, prolongar a relación que temos coa empresa de seguridade, ou ampliar, mellor dito, esa relación coa empresa de seguridade e buscar esa colaboración da empresa de seguridade que xa ten a licitación dese servizo de control e de seguridade, de vixiancia dos distintos edificios da UDC. Polo de agora vamos seguir con este servizo que se preste deste xeito, sin presuizo de que no futuro, como ben dixo o representante do persoal, este é unha cuestión estructural, pois busquemos a maneira de que ese servizo se presten por persoal propio da Universidade da Coruña. No que se refire ás labouras do xerente, bueno, iso é un tema bastante amplio e tampouco vamos a entrar no detalle, non? É certo que o xerente lle preocupa moito a aplicación da xerente a todo o equipo de goberno e a toda a comunidade universitaria. Creo que non só a xerente, sino a todos os que estamos aquí, en maior ou menor medida, pois foi unha especie de ámbito universal de aplicación dunha norma que chegou a todos polo horizontal e polo vertical. Pero, bueno, sen presuizo deso, pois tamén se ocupa das outras labores que ten a honra de desempeñar tamén, non? E, bueno, e ademais está o persoal funcionario de distintas facturas de servizo da xerencia, pois que se ocupan desas materias. O tema do persoal, que en concreto mencionaba o representante do persoal, pois obviamente tamén preocupa. De feito, a semana pasada tivemos esta reunión e a xerencia comprometeuse a realizar pois uns deberes que ten aí pendentes de realizar nos determinados prazos, non? E ratifica ese compromiso que constará en acta da Xunta do Persoal, que é a presentación da proposta de licencias, permisos e vacacións desto consolidado elaborado polo traballo do Grupo de Conciliación e tamén a presentación das convocatorias de acceso libre e promoción interna ás ofertas da 16 e 17 e da 18 na primeira quincena de novembro, e iso o ratifica tamén pois neste Consello de Goberno, e neso se está a traballar nas convocatorias. Os mesmos estuve falando co persoal funcionario que está a realizar ese traballo, pero bueno, con respecto ao demais, creo que o de Portero, que no de Sonia, sin embargo, das ITES, vamos ver, a obrigación do traballador ou traballadora que ten que presentar o parte de alta ou parte de baixa, pois o parte de alta nos prazos que estipula a normativa e na unidade administrativa, no servizo, neste caso de retribución, nómina, seguridade social, que ten esa responsabilidade de recoller ese. Aí termina a obriga. A obriga non se refiere a presentar ese parte. Ben entendido que tamén o traballador e traballadora ten outra obriga, non só nesta casa, sino en todas as centros de traballo e en todas as empresas. Que, ademais de comunicar ese parte de baixa e de alta nesa unidade que tramita coa seguridade social as distintas circunstancias que se dan, tamén ten a obriga laboral por mor dos dereitos e deberes do empregado público de comunicar ao seu superior xerárquico, neste caso, entendo que o responsable do centro, o director ou decano e director de departamento, as súas incidencias na prestación do servizo con carácter xerárquico. Haya parte de baixa ou non haya parte de baixa, haya parte de alta, non haya parte de alta,
pola cuestión da organización e ordenación do traballo nese departamento e en todos os centros de traballo do Estado español. É dicir, un traballador ten que comunicarle a quen organiza o traballo as súas incidencias, pero ao máis é parte de baixa. Estou seguro de que ese profesor comunicará, pois un día ten que levar ao neno ao traballo, ou a nena, ou ten que acompañar a un mellor dependente a unha cuestión calquera, terá que comunicar. Aí non hai parte de baixa ou de alta. E ten que comunicar a quen organiza o traballo nese centro de traballo. Neste caso, o director do departamento, decano do centro. Por tanto, eso, ao marxe de que miraré esa cuestión que sucediste de que se transmita, de que se trasladen estas partes de alta de baixa, de que se comunique esta incidencia. Pero si me gustaría, ademais desa reflexión ou petición que faz, e que eu mirarei como persoa responsable, a ver se podemos, por unha mellor comunicación e información de toda a organización do que acontece con os traballadores e traballadoras que dependen dese centro de traballo, pero si aportar esta reflexión de que un empregado ou empregada, e máis cando é empregado ou empregada público, debe ser o servizo público, e, polo tanto, ten que comunicarle a quen organiza o traballo por unha cuestión de ordenación do traballo. Está no Estatuto dos Traballadores, é dicir, que non hai que ir moito máis alá, é unha cuestión básica, por non falar de educación e do compañerismo, etc. No estamos en un debate. Vale. Bueno, respecto ás preguntas que me decía o señor Xosé Portela, respecto ao Office 365, é que neste momento xa estamos pagando unha licencia campus a Microsoft, e polo tanto xa estamos pagando. O único que, polo mismo precio que me dicen os servicios informáticos, os técnicos dos servicios informáticos, porque aquí eu, que son de bioloxía, de informática, pouco, me guío e me deixo aconsellar polo que me dicen os técnicos do servicio de informática, o que supón o pago destas licencias específicas por cada profesor e por cada traballador non chega ni siquiera ao que pagábamos pola licencia campus. Por lo tanto, non é que fagamos un ahorro excesivo, pero a situación é diferente. Pero temos máis ferramentas. Entre outras cousas, o correo electrónico, que antes non estaba aí incluído, agora está incluído. Por lo tanto, todas as posibilidades, as opcións que nos dá a plataforma Office 365, agora son accesibles e antes non eran accesibles. Por lo tanto, aí, para empezar, xa hai unha ventaxa de utilización, non hai un encarecemento do servicio, por lo tanto, aí estamos mellor. Que Microsoft é unha empresa privada, tamén é Google, que era outra alternativa que teñamos de plataforma, só que a diferencia é que aquí estamos pagando licencias, en outros casos, pois, utilizan outro sistema, pero todos son empresas privadas. Incluso a empresa que xestionaba o Wellmay anterior, que tamén cobraba cada ano unha licencia de mantemento da licencia de, inda que fora software libre, tamén cobraba cada ano unha licencia, cousa que agora non o temos. E respecto ao contrato, eu non teño maior problema, é que non sei ni siquiera onde está o contrato, creo que estará firmado, estará na secretaría, estará firmado, quero decir, esa é unha cuestión que é irrelevante. Para empezar, é un contrato estándar que se firmou entre todas as universidades, porque é un acordo CRUE con Microsoft para poñer ese tal. Pero, repito, non se preocupe, lle pasaremos o contrato para que teña claro a mesa sindical ou este Consello de Goberno de que se trata. Respecto á cesión de datos, quero decir que non hai ningunha cesión de datos. Cando calquera de vos entrades en Microsoft e poñedes o vosso dirección de correo electrónico, veredes que entrades en unha páxina da Universidade da Coruña, onde poñedes o login e o password. E o único que dice, a continuación, é que ese login e password lle dice a Microsoft que corresponde a un login e password da Universidade da Coruña. Por lo tanto, non hai ningún tipo de cesión de datos a Microsoft. Por lo menos a través da plataforma Office 365. Porque, de feito, aparece unha páxina onde hai unha foto do campus de Viña. Por lo tanto, aí se pon o login, se registra en Federico, e Federico que dá unha comunicación, eso vostedes sabrán mellor que eu, porque é do servicio de informática,
lle manda a Microsoft dicindo que esa persoa sí que está registrada dentro da LPD, bueno, que está federicado na Universidade da Coruña. Vale, entón, ese é o único que se envía a Microsoft. Non vai nin o dato do traballador, nin, por suposto, os datos internos que os temos nas nosas propias ferramentas. E, de feito, lle quero decir que está previsto que no caso de que se utilice en algún caso a nube, nunca será con aquelas plataformas ou aquelas ferramentas que teñen datos sensibles da Universidade da Coruña que seguirán estando nos nosos servidores que temos no campus de Vigo. Por lo tanto, a previsión e por certo, quero decir que cando se elixiu a plataforma Office frente a unha plataforma que había de software libre e unha plataforma que había de Google, se elixiu porque Office garantizaba que se cumplía o esquema nacional de seguridade informática. Por lo tanto, era a única das tres plataformas que o cumplía. Por eso se fixo. A APP CRUE, a Universidade da Coruña non está dentro de esa APP. Xa está respondido. Por lo tanto, pero tamén quero decir unha cousa. É dicir, independentemente de eso, nós, como universidade, temos a tarxeta universitaria que é do Banco de Santander. É dicir, hasta ahora, nós tiñamos unha tarxeta universitaria e seguimos tendo que vamos a xestionala a unha oficina do Banco de Santander, porque está dentro dun convenio de colaboración onde o Banco de Santander ingresa cada ano á Universidade da Coruña unha cantidade non despreciable para ese tipo de cuestións, onde van axudas e todas estas cousas. Por lo tanto, aí xa estamos nós, independentemente de eso. Pero tamén quero transmitir que por parte da CRUE, que tamén tuvo acceso a esos, lógicamente salió publicado, pero previamente tamén tiñamos acceso das preguntas que facía ese periódico para intentar saber, que é moi curioso, que dice que hai 15 universidades que están adheridas e non dice os nomes das 15 universidades, que non deixa de ser curioso. Cando outros momentos se dice enseguida o nome das universidades. Pero o que dice aí, respecto á utilización, e polo que eu me enterei, non é tan claro a utilización de datos, porque a aplicación ten como dúas vías. Unha, donde si entras na información comercial e das a túa autorización para entrar, e outra, a académica, que está restringida e que sí que non está como separada as universidades que teñen. Pero desde a CRUE está precisamente preocupada por ese tema e para que esa ferramenta que está diseñada entre a CRUE e o Banco de Santander establezca claramente esa diferenciación entre o que son os datos académicos, a función académica que ten esa aplicación e os datos bancarios, datos comerciales que utilizará e que explota o banco. Vale? Non, se me permite un comentario absolutamente particular, todos cando damos de alta en Gmail damos absolutamente todos os nosos datos persoais, pero os damos nós. Vale. Respecto ao Turnitin, está previsto efectivamente que todos os profesores da universidade teñan acceso ao Turnitin, porque temos 2.000 licencias e, por tanto, temos 1.500 profesores e, por tanto, poderemos dar acceso a todo o mundo. Respecto aos... tiña, creo que está... tiña o tema da sesión aberta, o secretario xeral. Sí, vamos a ver. A regra xeral é que os debates son abertos e son accesibles, porque, de acordo coa lei de transparencia, é a regra xeral. A lei de transparencia, ademais, de 2016, a galega, que se nos aplica a nós, como universidades públicas galegas, todo o que se debate aquí, salvo que algunha vez chegase, por exemplo, un debate, unha consideración, imaginemos, sobre un expediente disciplinario a unha persoa. Pero todo o resto do que se debate aquí é materia pública que non está protegida. Falamos das retribucións, esos son datos públicos, falamos do orzamento da universidade, falamos do goberno da universidade, son todos datos públicos, por tanto non hai... Se algunha vez houvese algún punto da orde do día que, bueno, pues en todo caso xa adoptaríamos a providencia correspondente para que, bueno, non se puidese acceder, non, a esa parte do debate que puidese afectar pois a intimidade ou a dereitos de alguén, pero bueno, o que se me ocorre pois é unha cuestión destas, non, que pode afectar a honra de alguén para un procedimento disciplinario aquí no Consello de Goberno, por exemplo.
Pero fora diso, todo o resto en materia pública non se me alcanza, que pode haber algún problema porque estea disponible, non estea aberto a todo o mundo. Creo que están todas as preguntas concedidas. Pues muchas gracias a todos.